Boa tarde a todos, benvidos e gracias por estar aquí, por acompañarnos. Unha xornada máis das que organizamos dentro da Asociación de Estudios Históricos UME, sería xa a segunda. Logo comentaremos ao final que ainda temos outra interesante tamén o venres día 12. E hoxe toca falar de un catedrático, un doutor en Historia Contemporánea, Lourenzo Fernández Prieto. Supoño que moitos de vos coñecédelo porque, bueno, os que habitúan a ver unha canle de televisión determinada, pois non sei se asiduo, pero moitas veces participa de V Televisión. Naceu en Ribadeo, ven dende Santiago en estos momentos, é vicerrector de Relacións Institucionais da Universidade de Santiago de Compostela entre 2007 e 2010 e na actualidade é director do Departamento de Historia Contemporánea da Universidade de Compostela e tamén membro do Consello de Redacción de varias revistas científicas. Está especializado en Historia Agraria e Historia do século XX. Os seus ámbitos principais de traballo referen á mudanza tecnolóxica, as mudanzas na sociedade rural contemporánea e a política da memoria. Dirixe o proxecto interuniversitario Nomes e Voces, adicado á investigación da represión franquista en Galicia, e ao Grupo de Historia Agraria e Política do Mundo Rural da USC Istagra. Hoxe, aparte de relatarnos o que é a súa conferencia que ten por título Historia do pasado incómodo, o golpe e a guerra, aproveitamos que esa conferencia ven un pouco ligada a un libro que logo nos falará él, Outras miradas sobre golpe, guerra e dictadura, que por certo tedes algúns, se os queredes adquirir, xa vos lo comentarei e tamén asignará sin problema ningún. Douvos paso a un compañeiro da Asociación UME que tivo varios anos de compartir vivencias co noso relator de hoxe, que é Toñito Castro, e que vos pode contar algo máis e ele tamén vos dirá as publicacións que ten feito a persoa que nos vai a falar hoxe. Sin máis, deixo ya a Toñito que vos comente. Boas tardes, benvidos. Eu, despois da presentación de Fina, pois pouco me queda que dicir. O que me queda que dicir que conocémolo a través desta obra As vítimas, os nomes, as voces e os lugares, que para nosotros é moi importante da verdadeira historia galega, que naide falaba dela, nin se fala. Ele é o coordinador interuniversitario desto. Tivemos colaboración, veo a nosa exhumación ás Pontes, dedícalle moito tempo e pouco máis. As obras veñen redactadas aquí, o sea, que xa vos deixo con Lorenzo que fala, que vos vai falar, vale. Pois moitas grazas. Pois moitas grazas pola presentación, por acompañarme, por convidarme, por vir aquí esta noite todos e todas. Fora vai máis frío, aquí estáse máis quente. Aproveito para, en fin, volver a ver a vellos amigos, a Rivera, Pernas, a Coello, que hai anos que non nos vía, non? E a chegarme por esta vila que para min é bastante próxima, ainda que aparentemente lonxana. Cando a Fina me convidou e me explicou o sentido das xornadas, eu dixenlle pois que xa que viña a feira aproveitábamos para vender o xato, non? Entonces, como que se quería que falara desto, me pareceu oportuno facelo desta forma e empezar a falar do libro. Non é a presentación do libro, pero tamén é a presentación do libro. E explícovos por qué. Porque quería falar, ela tamén me falou como un criterio da cuestión do crime das Barrosas, e queríamos falar de tres cousas, en realidad. Unha, que xa foron mencionadas. Unha, a experiencia de Nomes e Voces. Este proxecto de investigación que podes na pantalla, ainda que non se ve moi ben porque non hai xeito entre unha cousa e outra, pero é dicir que vese menos do que se deberá ver, pero vese o suficiente. E se queredes entrar, podedes facelo. Eu, en realidade, sempre me dediquei a estudiar o mundo rural e a historia da agricultura. A eso me dediquei eu toda a vida e me sigo dedicando. Pero no medio sempre atopaba a memoria.
a memoria da miña familia, a memoria do meu avó que se tuvo que marchar nunha lancha, o meu avó de Rinlo que se tuvo que marchar nunha lancha desde o que hoxe é o Acuario, que antes era unha cetaria dunha familia de Malpica coa que ele estaba emparentado e que acabou en Venezuela, e o patrón da lancha acabou en Mauthausen, no campo de concentración. Historias que son aparentemente pouco comuns, pero das que todos temos noticia pouco que miramos ao noso arredor. Por lo tanto, eu como historiador, incluso podo decir como tanto da miña época que fixemos historia pola guerra, ainda que logo nos dedicáramos a estudiar as vacas, ¿no? Entón a guerra sempre volvía. En un momento determinado, que coincide con eso que chamamos a recuperación da memoria histórica, algúns como a min e outros que estábamos en posición de poder decidir a que nos dedicábamos e que estudiábamos, dixemos, bueno, pois é o momento de colaborar con toda esa enxurrada de interés que tamén é o noso, por conocer o pasado, que se chamaba, decía Toñito Verdadeiro, que nos chamamos neste libro incómodo, ¿no? Incómodo porque non sabemos como manexalo, ¿no? En fin, hoxe aquí, como en calquera sitio, hai xente que dice, ai, que ben que van falar deso, e hai outros e outras que din, tamén, mira que darlle voltas ao de sempre. Por iso quería presentarvos primeiro a páxina Nomes e Voces, é dicir, esta páxina é o traballo que fixemos durante 6 anos. Un traballo que o ano pasado presentei en varias universidades norteamericanas e aseguro-vos que quedaron asombrados. E que podemos decir que por unha vez os galegos non vamos por detrás, senón que vamos por diante. En segundo lugar, quero aproveitar o material que me mandou Fina, que eu coñecía, pero non coñecía, e a miña experiencia na exhumación, que non foi unha experiencia, foi vir a ver, ¿no? E a ver como funcionaba, era a primeira que se facía en Galicia e nos interesaba. En fin, ali conocín a Toñito, conocín a historia, e vos publicastes, bueno, aquí publicouse este relatorio, este folletiño sobre o crime, que ten efectivamente moito interés, ¿no? A represión fascista nas Pontes en 1936. Entón, en segundo lugar, vou a facer unha glosa do que é esa historia memoria, porque o fai un historiador, pero tamén é a súa memoria, e despois vou a mencionar o libro, e por que fixemos o libro, porque todo está relacionado. Esta páxina web, a que lle dou tanto bombo, porque o ten, bueno, unha páxina que ten información, en fin, temos diferentes noticias, etc. Pero o máis importante da páxina é isto, a base de datos. E nesta base de datos, que hai 14.000 registros, 14.000, están pois todas as persoas que pudemos atopar en 313 registros municipais, en 400.000 páxinas, 400.000, repito, de 2.000 procesos militares que están no Arquivo Militar de Ferrol, traballos que xa fixeran localmente pois moitos autores a través de informacións reconocidas, 500 e pico entrevistas a xente, pois incluído o home máis bello de Galicia que morreu, o que era o máis bello, que morreu hai pois, medio ano ou así en Vigo, que estaba na Porta do Sol de Vigo o día que deron o golpe de Estado e leron o bando de guerra e que aínda vivía, é dicir, había moita xente viva daquela, cada vez hai menos, non? Pero precisamente canta menos xente viva hai, máis liberdade temos para falar. Eso é así, é lei de vida. Ben, fixemos un traballo moi intenso entre a Universidade de Vigo, a Universidade da Coruña e a Universidade de Santiago. Tuvemos moita axuda, conseguimos moito diñeiro, porque sin diñeiro non hai traballo. Este é o noso traballo, pero para facelo requeríamos moitos recursos, para ter personas traballando. Traballou moita xente durante moito tempo. E o que construímos, entre outras cousas, aparte dunha base de datos de 500 entrevistas, en fin, 25.000 imágenes, recuperamos unhas 14.000 fotografías que tiñan as familias, que tedes as familias, e hoxe xa temos unha base de datos, e recuperamos 14.000 historias de 14.000 persoas. Non están todos os que foron, pero sí que foron todos os que están, ¿no? E, como vedes, se pode buscar pois por nome, por apelido ou por veciñanza ou donde naceu. E se miramos as Pontes, se está ben isto, ainda mirei outro día e agora non encontro,
Non sei se pon Pontes ou As Pontes. Sí. Sí, xa pasei. É que vai quedando un cego e pouca luz. Más abaixo, vai amor. Nas. E buscamos veciñanza tamén nas Pontes. Non nas Somozas que queda ao pé, senón nas Pontes que é onde estamos. E non lle damos nin a afiliación política, nin ao acontecemento, nin a profesión, nin ao ano de morte, e recollemos ambos sexos e buscamos, pois nos saen 4 resultados. De xente conocida, cunha pequena información e incluso unha foto, porque, bueno, non tuvemos recursos para poder facer este enlace, pero en algún caso sí que pudemos facelo, por exemplo, neste caso, non? Temos unha foto do expediente e a súa foto, e, pois, unha pequena... Non se trata de facer biografía, simplemente de dar noticia. Isto é como un muro aberto que se ve desde calquera sitio do mundo, e onde estas persoas están. Non estaban, máis que na casa, na memoria, nos velorios, nos contos da... Exactamente. Pero ahora están. Neste caso, pois é un home de 23 anos, labrego, natural das Pontes de García Rodríguez, veciño das Pontes, cunha causa aberta en Ferrol por adhesión á rebelión instruída contra a tripulación do transporte de guerra Almirante Lobo co resultado da absolución. Si escollemos os nacidos nas Pontes, só os nacidos, temos outro resultado. É simplemente para que vexades como se manexa. Efectivamente, en función do que lle des, son os que vivían nas Pontes, eran nados nas Pontes, non? Neste caso temos outro resultado, únicamente un. Non, únicamente 0, digo. Non, porque aquí non puxen calquera, sino Arnoia. Ahora sí. Un de un. Páxina 1 de 1, 7 resultados. Non nos imos repasar todos. Nalgún caso, pois figura pois eso que estudaban, a súa afiliación política cando coñecemos. Conste que este é un dato que con isto da Lei de Protección de Datos se nos recomendou quitar e logo volvimos a poñer. Nos temos máis información da que aparece aquí, pero non toda a información que temos está aquí. De feito, temos uns 19.000 registros, pero só temos, digamos, creemos que adecuadamente confirmados estes 14.000. Que isto de que non aparece enteiro me complica un pouco. E se miramos ao revés, temos máis resultados aínda. 10. Pois non son moitos. Efectivamente hai máis xente. E podemos dicir, non son moitos. Pero se repasamos, vemos que un foi paseado, outro foi detido e inculpado e sobreseído o caso. Outro tamén foi paseado, outro máis foi paseado, outro máis foi paseado, outro foi procesado, outro foi paseado, outro foi paseado, outro foi paseado e un detido. É dicir, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 paseados, non fusilados, nin mortos na guerra. Porque unha das formas de memoria que tiñamos todos, e como se nos contaba o asunto, que foi como me contaron tamén a min, é que foi da guerra. Non? Eso pasou na guerra. Non, non pasou na guerra. Porque pasou aquí. Aquí non houve frente, non houve batallas, non. Matouse a xente ou perseguíronla non por estar na guerra, sino porque ademais había unha guerra, ou porque se estaba nun contexto de guerra. En realidad se lle matou, ademais casi todos ao principio, non quero entrar nos detalles, nin nos datos, nin toda a información que temos de meses, período de execución, etc. Pero se vos fixades nas datas, 19 de agosto, 5 de setembro, 19 de agosto, 19 de agosto,
5 de setembro, 5 de setembro, 5 de setembro. É dicir, non pasaron 2 meses do golpe de Estado, porque o que houve non foi unha guerra, o que houve foi un golpe de Estado. Son dúas cousas distintas e dous tempos diferentes. Casi nunca se fala de aquelo como un golpe de Estado, pero foi un golpe de Estado. Un golpe de Estado que durou moito tempo, porque os que deron o golpe non triunfaron. Se triunfaran se acababa todo, non? Ou se perderan. Efectivamente, todo aquilo dá lugar a unha guerra, pero a guerra non empeza ao cabo de 15 días, nin dun mes. A guerra empeza cando, esa é a tesis que defendemos no libro, cando non se entra en Madrid. Porque se recordades un pouco, tedes idea, e a xente máis nova que estudiou e o ten máis fresco, todo o inicio do que chamamos guerra civil é un intento de tomar Madrid, porque Madrid é a capital do Estado e onde está o poder, e un golpe de Estado que quere tomar o poder. E como os que daban o golpe de Estado eran moito máis débiles e tiñan moito menos apoio do que logo nos fixeron creer durante 40 anos, porque eles tuveron 40 anos para contar a súa historia, efectivamente o que fixeron foi unha especie de avance en columnas para tomar Madrid. Algo moi parecido ao que fixeron despois da Segunda Guerra Mundial os alemáns con iso que se chamou a Guerra Relámpago. É dicir, había medios de transporte, movían as tropas e intentaban ocupar Oviedo desde aquí e sobre todo ocupar Madrid, non? Oviedo para ir ocupando o norte e sobre todo ocupar Madrid. E Madrid non caeu, eso ocurriu en novembro, pero entre xullo do 36 e novembro do 36 é onde se registra precisamente o maior período de asesinatos, de persecucións e de matanzas, que como hai que chamarlle, deso que chamamos a Guerra Civil. Non foron moitos, efectivamente. En Fene, que está aí ao pé, mataron en cálculos redondos o 5% da poboación, que se dice pronto. Non tiña a poboación que ten hoxe, efectivamente, non recordo a poboación que tiña, pero o cálculo exacto é o 4,9% da poboación. Non todos eran de Fene, algúns se foron matar ali, como o cura de Xestoso, etc. Pero, digamos, o número de mortes que aparecen son eses. O primeiro que quero destacar é que o asunto é complexo. É diferente a como eu creía cando me decían que meu avó desaparecera na guerra. De feito, durante anos pensei que morrera na guerra, hasta que me enterei de que non morrera, non? Porque como ademais non volvera hasta moitos anos despois, e polo tanto fixera a súa vida fora, como tantos, non? É dicir, todos os que tuveron que marchar e non puderon volver, ou levaron a familia ou fixeron a súa vida fora con outra familia, lóxicamente, non? Unha situación complexa e precisamente o folleto, esta publicación da represión fascista nas Pontes, que o que fai relatar ese crime, Barosas ou Barrosas? Barosas. É que eu creo que aí debe haber un erro de ser Barrosas, pero bueno, non sei porque me parece que non me sale a etimoloxía. Pero como digades é como é, non me vou dicir eu como se chama, non? Pois collendo esta publicación, claro, ao final me decía, quero que nos contes. Eu non vos podo contar como foron as cousas nas Pontes, porque eso sabedelo vos moito mellor que a min. E sabedelo na casa e a pouco que reunade esa información. A cuestión é como se reúne toda esa información. Nós sabemos e temos esta información, temos a información tamén, por certo, porque reconstruímos este crime, ainda que non está publicado pola nosa parte, por parte do proxecto, sí que o reconstruímos a raíz das entrevistas que fixemos aquel día, recollemos outras informacións, vimos os procesos militares, pero non vou falar do que fixemos nós, sino do que publicastes vos, que é igual de útil e igual de práctico. E a mí me sirve para facer unha especie de comentario de texto e ilustrar como nós interpretamos o que pasou, é dicir, ese pasado incómodo. A verdade é que me parece bastante modélico do complicado que foi aquelo e do complicado que é recordar o que pasou. Nesta publicación, o primeiro que hai é unha referencia a unha guía das Pontes de finales do franquismo. E asombrosamente, nesa guía, faise mención do crime. O teño letra moi pequena, non consigo lelo, pero millor así. Digamos que se fai un relato falso, o que era habitual a finales do franquismo, de que, bueno, logo chegou, vai contando un pouco a historia das Pontes así resumida, e despois chegou a guerra,
E chegados aquí, só lle falta decir, no relato sempre era o mesmo, e logo xa sabemos o que pasou, porque todo o mundo sabe o que pasou. No ano 60 non había que explicar o que pasara, todo o mundo sabía. Entón aquí o explica, e di, houve moitas mortes, moita xente morreu na guerra, moitos fillos de moitas familias morreron nos frentes, e naquel contexto tamén de enfrentamento entre uns e outros, sempre se contaba igual, houbo que lamentar a morte nun crimen destas características, non? Entón, o curioso do asunto é que estamos no final do franquismo, entón é moi relevante como nos contaban a historia naquel momento, e aquí a contan dunha forma modélica, é dicir, para turistas, que quere saber como eran as Pontes. O significativo é que inclúen o crime, a mí o que me chama a atención, non o agochan, non deixan de falar deso, o cal ten un significado, que tuvo un enorme significado, como puiden comprobar o día de exhumación. Non puido ser borrado, non da memoria, sino do recordo e da historia. Por eso, cando se escriba a historia das Pontes nese momento, en que sea resumida, hai que dicilo, hai que contalo. Eso é o asombroso deste texto. E a cuestión é como se conta. Estamos na lógica do que vai ser despois a transición. E non é que haxa olvido, hai recordo. O problema é como se recorda. É un recordo que mistura o olvido e a confusión. Mete todo na guerra, naquelo que pasou, naqueles tempos. Irmão contra irmão, odio. Pero iso non é verdade. Se volvemos ao que vos decía antes, estamos falando dun golpe de Estado que dan uns cantos militares. Situádevos no 23 de febreiro do 81, non fan falta tantas persoas para dar un golpe de Estado. Solo depende técnicamente de como se produce. Se colles todo o poder, que foi o que fixeron no 81, precisamente porque tiñan a experiencia do que fora o 36, algúns estuveran o 36, como Miláns, pois xa está. Xa un golpe, o que quede cambiar o poder, por lo tanto ten que tomalo. Non era o caso. Non sigo por aí. O que reflicte este texto de finales do franquismo é que todo o mundo foi víctima. Só hai víctimas. Non hai máis que víctimas. Uns morreron na guerra, outros morreron porque aquilo era un lío e se mataban irmãos contra irmãos, outros morreron porque no enfrentamento das dereitas e as esquerdas, que xa non hai nos anos 60, porque non hai dereitas e esquerdas, só hai o réximen, pois aquilo que era tan malo, só hai víctimas e todos son culpables. Non hai inocentes. Os mortos non son inocentes, tampouco. Outra cosa significativa deste texto, que ten que ver co que todos sabemos e co que todos sabedes, é que, co que xa supoñíamos cando empezamos esta investigación, entre outras cousas porque todos falamos na casa destas cousas, é que, en realidade, o que demostra este texto é que tamén nas Pontes todo o mundo sabe o que pasou. E todo o mundo sabe quen foron os mortos e quen foron os que os mataron. Eso non aparece. Era imposible que aparecera. Porque na lógica da reconciliación e de acabar co pasado e de mirar para diante, que era o que quería aquela sociedade, non alguén que o acordara, sino todo o mundo, pois eso como se manexaba. É dicir, como nos decían moitos que entrevistamos, como podíamos seguir vivindo, como lle iba a decir, me dixo unha señora de Ribadeo, filla dun carabinero, como lle iba a decir eu a fulano que salía coa filla de Mengano, que anduvera a tiros con el cando intentaba cruzar a ría para que non o matara. Non lle podía contar eso, non se podía contar. Pero que non se podía contar, porque senón a convivencia era imposible. Uns mataran e ganaran e outros perderan. E así tuveron que vivir durante 40 anos. E iso é o primeiro que temos que entender, e que todo o mundo sabe, non estou dicindo nada que non saibades todos e todas, non? O que quero decir é que iso que afecta a nosa forma de ver o pasado, e por iso lle chamamos pasado incómodo. Sempre os acontecementos son coñecidos, sempre hai un relato e aproximadamente se sabe exactamente quen foron os que mataron e os que participaron. E se conocen os acontecementos. E o caso deste crime é absolutamente modélico, e aquí se ve. Pero claro, hai moitas
Boa tarde a todos, benvidos e gracias por estar aquí, por acompañarnos. Unha xornada máis das que organizamos dentro da Asociación de Estudios Históricos UME, sería xa a segunda. Logo comentaremos ao final que ainda temos outra interesante tamén o venres día 12. E hoxe toca falar de un catedrático, un doutor en Historia Contemporánea, Lourenzo Fernández Prieto. Supoño que moitos de vos coñecédelo porque, bueno, os que habitúan a ver unha canle de televisión determinada, pois, non sei se asiduo, pero moitas veces participa de V Televisión. Naceu en Ribadeo, ven dende Santiago en estos momentos, é vicerrector de Relacións Institucionais da Universidade de Santiago de Compostela entre 2007 e 2010. E na actualidade é director do Departamento de Historia Contemporánea da Universidade de Compostela e tamén membro do Consello de Redacción de varias revistas científicas. Está especializado en Historia Agraria e Historia do século XX. Os seus ámbitos principais de traballo referen a mudanza tecnolóxica, as mudanzas na sociedade rural contemporánea e a política da memoria. Dirixe o proxecto interuniversitario Nomes e Voces, adicado á investigación da represión franquista en Galicia, e ao Grupo de Historia Agraria e Política do Mundo Rural da USC Istagra. Hoxe, aparte de relatarnos o que é a súa conferencia que ten por título Historia do pasado incómodo, o golpe e a guerra, aproveitamos que esa conferencia ven un pouco ligada a un libro que logo nos falará él, Outras miradas sobre golpe, guerra e dictadura, que por certo tedes algúns, se os queredes adquirir, xa vos lo comentarei, tamén asinará sin problema ningún. Douvos paso a un compañeiro da Asociación UME que tivo varios anos de compartir vivencias co noso relator de hoxe, que é Toñito Castro, e que vos pode contar algo máis, e ele tamén vos dirá as publicacións que ten feito a persoa que nos vai a falar hoxe. Sin máis, deixo ya Toñito que vos comente. Boas tardes, benvidos. Eu, despois da presentación de Fina, pois pouco me queda que decir. O que me queda que decir que conocémolo a través desta obra As vítimas, os nomes, as voces e os lugares, que para nosotros é moi importante da verdadeira historia galega, que naide falaba dela, nin se fala. Ele é o coordinador interuniversitario desto. Tomamos colaboración, veo a nosa exhumación ás Pontes, dedícalle moito tempo e pouco máis. As obras veñen redactadas aquí, o sea, que xa vos deixo con Lorenzo que fala, que vos vai falar. Pois moitas grazas. Pois moitas grazas pola presentación, por acompañarme, por convidarme, por vir aquí esta noite todos e todas. Fora vai máis frío, aquí estáse máis quente. Aproveito para, en fin, volver a ver a vellos amigos, a Rivera, a Pernas, a Coello, que hai anos que non nos vía, non? E a chegarme por esta vila que para min é bastante próxima, ainda que aparentemente lonxana. Cando a Fina me convidou e me explicou o sentido das xornadas, eu dixenlle pois que xa que viña a feira aproveitábamos para vender o xato, non? Entonces, como que se quería que falara desto, me pareceu oportuno facelo desta forma e empezar a falar do libro. Non é a presentación do libro, pero tamén é a presentación do libro. E explico-vos por qué. Porque quería falar ela tamén me falou como un criterio da cuestión do crime das Barrosas, e queríamos falar de tres cousas en realidad. Unha, que xa foron mencionadas, unha, a experiencia de Nomes e Voces, este proxecto de investigación que podes na pantalla, ainda que non se ve moi ben porque non hai xeito entre unha cousa e outra, pero é dicir que vese menos do que se deberá ver, pero vese o suficiente, e se queredes entrar podedes facelo. Eu en realidade sempre me dediquei a estudiar o mundo rural e a historia da agricultura. A eso me dediquei eu toda a vida e me sigo dedicando, pero no medio sempre atopaba a memoria.
a memoria da miña familia, a memoria do meu avó que se tuvo que marchar nunha lancha, o meu avó de Rinlo que se tuvo que marchar nunha lancha desde o que hoxe é o Acuario, que antes era unha cetaria dunha familia de Malpica coa que ele estaba emparentado, e que acabou en Venezuela, e o patrón da lancha acabou en Mauthausen, no campo de concentración. Historias que son aparentemente pouco comuns, pero das que todos temos noticia pouco que miramos ao noso arredor. Por lo tanto, eu como historiador, incluso podo decir como tantos da miña época que fixemos historia pola guerra, ainda que logo nos dedicáramos a estudiar as vacas, ¿no? Entón a guerra sempre volvía. En un momento determinado, que coincide con eso que chamamos a recuperación da memoria histórica, algúns como a min e outros que estábamos en posición de poder decidir a que nos dedicábamos e que estudiábamos, dixemos, bueno, pois é o momento de colaborar con toda esa enxurrada de interés que tamén é o noso, por conocer o pasado, que se chamaba, decía Toñito Verdadeiro, que nos chamamos neste libro incómodo, ¿no? Incómodo porque non sabemos como manexalo, ¿no? En fin, hoxe aquí, como en calquera sitio, hai xente que dice, ai, que ben que van falar deso, e hai outros e outras que din, tamén, mira que darlle voltas ao de sempre. Por iso quería presentarvos primeiro a páxina Nomes e Voces, é dicir, esta páxina é o traballo que fixemos durante 6 anos. Un traballo que o ano pasado presentei en varias universidades norteamericanas e aseguro-vos que quedaron asombrados. E que podemos decir que por unha vez os galegos non vamos por detrás, senón que vamos por diante. En segundo lugar, quero aproveitar o material que me mandou Fina, que eu coñecía, pero non coñecía, e a miña experiencia na exhumación, que non foi unha experiencia, foi vir a ver, ¿no? E a ver como funcionaba, era a primeira que se facía en Galicia e nos interesaba. En fin, ali conocín a Toñito, conocín a historia, e vos publicastes, bueno, aquí publicouse este relatorio, este folletiño sobre o crime, que ten efectivamente moito interés, ¿no? A represión fascista nas Pontes en 1936. Entón, en segundo lugar, vou a facer unha glosa do que é esa historia memoria, porque o fai un historiador, pero tamén é a súa memoria, e despois vou a mencionar o libro, e por que fixemos o libro, porque todo está relacionado. Esta páxina web, a que lle dou tanto bombo, porque o ten, bueno, unha páxina que ten información, en fin, temos diferentes noticias, etc. Pero o máis importante da páxina é isto, a base de datos. E nesta base de datos, que hai 14.000 rexistros, 14.000, están pois todas as persoas que pudemos atopar en 313 rexistros municipais, en 400.000 páxinas, 400.000, repito, de 2.000 procesos militares que están no Arquivo Militar de Ferrol, traballos que xa fixeran localmente pois moitos autores a través de informacións reconocidas, 500 e pico entrevistas a xente, pois incluído o home máis bello de Galicia que morreu, o que era o máis bello, que morreu hai pois, medio ano ou así en Vigo, que estaba na Porta do Sol de Vigo o día que deron o golpe de Estado e leron o bando de guerra e que aínda vivía, decir, había moita xente viva daquela, cada vez hai menos, non? Pero precisamente canta menos xente viva hai, máis liberdade temos para falar. Eso é así, é lei de vida. Ben, fixemos un traballo moi intenso entre a Universidade de Vigo, a Universidade da Coruña e a Universidade de Santiago, tuvemos moita axuda, conseguimos moito diñeiro, porque sin diñeiro non hai traballo. Este é o noso traballo, pero para facelo requeríamos moitos recursos, para ter persoas traballando. Traballou moita xente durante moito tempo. E o que construímos, entre outras cousas, aparte dunha base de datos de 500 entrevistas, en fin, 25.000 imágenes, recuperamos unhas 14.000 fotografías que tiñan as familias, que tedes as familias, e hoxe temos dunha base de datos, e recuperamos 14.000 historias de 14.000 persoas. Non están todos os que foron, pero sí que foron todos os que están, ¿no? E, como vedes, se pode buscar pois por nome, por apelido ou por veciñanza ou donde naceu. E se miramos as Pontes, se está ben isto, ainda mirei outro día e agora non encontro,
Non sei se pon Pontes ou as Pontes. Sí, xa pasei. É que vai quedando un cego e pouca luz. Más abaixo, moi amor. Nas. E buscamos veciñanza tamén nas Pontes. Non nas Somozas que queda ao pé, sino nas Pontes que é onde estamos. E non lle damos nin a afiliación política, nin ao acontecemento, nin a profesión, nin ao ano de morte, e recollemos ambos sexos e buscamos, pois nos saen 4 resultados. De xente conocida, cunha pequena información e incluso unha foto, porque, bueno, non tuvemos recursos para poder facer este enlace, pero en algún caso sí que pudemos facelo, por exemplo, neste caso, non? Temos unha foto do expediente e a súa foto, e, pois, unha pequena... Non se trata de facer biografía, simplemente de dar noticia. Isto é como un muro aberto que se ve desde calquera sitio do mundo e onde estas persoas están. Non estaban, máis que na casa da memoria, nos velorios, nos contos da... Exactamente. Pero ahora están. Neste caso, pois é un home de 23 anos, labrego, natural das Pontes de García Rodríguez, veciño das Pontes, cunha causa aberta en Ferrol por adhesión á rebelión instruída contra a tripulación do transporte de guerra Almirante Lobo co resultado da absolución. Si escollemos os nacidos nas Pontes, só os nacidos, temos outro resultado. É simplemente para que vexades como se manexa. Efectivamente, en función do que lle des, son os que vivían nas Pontes, eran nados nas Pontes, non? Neste caso temos outro resultado, únicamente un. Non, únicamente 0, digo. Non, porque aquí non puxen calquera, sino Arnolla. Ahora sí. Un de un. Páxina 1 de 1, 7 resultados. Non nos imos repasar todos. En algún caso, pois figura pois eso que estudaban, a súa afiliación política cando coñecemos. Conste que este é un dato que con isto da Lei de Protección de Datos se nos recomendou quitar e logo volvimos a poñer. Nos temos máis información da que aparece aquí, pero non toda a información que temos está aquí. De feito, temos uns 19.000 registros, pero só temos, digamos, creemos que adecuadamente confirmados estes 14.000. Que isto de que non aparece inteiro me complica un pouco. E se miramos ao revés, temos máis resultados aínda. 10. Pois non son moitos. Efectivamente hai máis xente. E podemos dicir, non son moitos. Pero se repasamos, vemos que un foi paseado, outro foi detido e inculpado e sobreseído o caso. Outro tamén foi paseado, outro máis foi paseado, outro máis foi paseado, outro foi procesado, outro foi paseado, outro foi paseado, outro foi paseado e un detido. É dicir, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 paseados, non fusilados, nin mortos na guerra. Porque unha das formas de memoria que tiñamos todos, e como se nos contaba o asunto, que foi como me contaron tamén a min, é que foi da guerra. Non? Eso pasou na guerra. Non pasou na guerra. O que pasou aquí, pasou aquí. Aquí non houve frente, non houve batallas, non. Matouse a xente ou perseguirona non por estar na guerra, sino porque ademais había unha guerra, ou porque se estaba nun contexto de guerra. En realidad se lle matou, ademais casi todos ao principio, non quero entrar nos detalles, nin nos datos, nin toda a información que temos de meses, período de execución, etc. Pero se vos fixades nas datas, 19 de agosto, 5 de setembro, 19 de agosto, 19 de agosto,
5 de setembro, 5 de setembro, 5 de setembro. É dicir, non pasaron 2 meses do golpe de Estado, porque o que houve non foi unha guerra, o que houve foi un golpe de Estado. Son dúas cousas distintas e dous tempos diferentes. Casi nunca se fala de aquelo como un golpe de Estado, pero foi un golpe de Estado. Un golpe de Estado que durou moito tempo, porque os que deron o golpe non triunfaron. Se triunfaran se acababa todo, non? Ou se perderan. Efectivamente, todo aquilo dá lugar a unha guerra, pero a guerra non empeza ao cabo de 15 días, nin dun mes. A guerra empeza cando, esa é a tesis que defendemos no libro, cando non se entra en Madrid. Porque se recordades un pouco, ou tedes idea, e a xente máis nova que estudiou e o ten máis fresco, todo o inicio do que chamamos guerra civil é un intento de tomar Madrid, porque Madrid é a capital do Estado, é onde está o poder, e un golpe de Estado que quere tomar o poder. E como os que daban o golpe de Estado eran moito máis débiles e tiñan moito menos apoio do que logo nos fixeron creer durante 40 anos, porque eles tuveron 40 anos para contar a súa historia, efectivamente o que fixeron foi unha especie de avance en columnas para tomar Madrid. Algo moi parecido ao que fixeron despois da Segunda Guerra Mundial os alemáns con iso que se chamou a Guerra de Relámpago. É dicir, había medios de transporte, movían as tropas e intentaban ocupar Oviedo desde aquí e sobre todo ocupar Madrid, non? Oviedo para ir ocupando o norte e sobre todo ocupar Madrid. E Madrid non caeu, eso ocurriu en novembro, pero entre xullo do 36 e novembro do 36 é onde se registra precisamente o maior período de asesinatos, de persecucións e de matanzas, que como hai que chamarlle, deso que chamamos a Guerra Civil. Non foron moitos, efectivamente. En Fene, que está aí ao pé, mataron en cálculos redondos o 5% da poboación, que se dice pronto. Non tiña a poboación que ten hoxe, efectivamente, non recordo a poboación que tiña, pero o cálculo exacto é o 4,9% da poboación. Non todos eran de Fene, algúns se foron matar ali, como Cura de Xestoso, etc. Pero, digamos, o número de mortes que aparecen son eses. O primeiro que quero destacar é que o asunto é complexo. É diferente a como eu creía cando me decían que meu avó desaparecera na guerra. De feito, durante anos pensei que morrera na guerra, hasta que me enterei de que non morrera, non? Porque como máis non volvera hasta moitos anos despois, e polo tanto fixera a súa vida fora, como tantos, non? É dicir, todos os que tuveron que marchar e non puderon volver, ou levaron a familia ou fixeron a súa vida fora con outra familia, lóxicamente, non? Unha situación complexa, e precisamente o folleto, esta publicación da represión fascista nas Pontes, que o que fai relatar ese crime, Barosas ou Barrosas? Barosas. É que eu creo que aí debe haber un erro de ser Barrosas, pero bueno, non sei porque me parece que non me sale a etimoloxía. Pero como digades é como é, non vou dicir eu como se chama, non? Pois collendo esta publicación, claro, Fina me decía, quero que nos contes. Eu non vos podo contar como foron as cousas nas Pontes, porque eso sabedelo vos moito mellor que a min. E sabedelo na casa e a pouco que reunade esa información. A cuestión é como se reúne toda esa información. Nós sabemos e temos esta información, temos a información tamén, por certo, porque reconstruímos este crime, ainda que non está publicado pola nosa parte, por parte do proxecto, sí que o reconstruímos a raíz das entrevistas que fixemos aquel día, recollemos outras informacións, vimos os procesos militares, pero non vou falar do que fixemos nós, sino do que publicastes vos, que é igual de útil e igual de práctico. E a mí me sirve para facer unha especie de comentario de texto e ilustrar como nós interpretamos o que pasou, é dicir, ese pasado incómodo. A verdade é que me parece bastante modélico do complicado que foi aquelo e do complicado que é recordar o que pasou. Nesta publicación, o primeiro que hai é unha referencia a unha guía das Pontes de finales do franquismo. E asombrosamente, nesa guía, faise mención do crime. O teño letra moi pequena, non consigo lelo, pero millor así. Digamos que se fai un relato falso, o que era habitual a finales do franquismo, de que, bueno, logo chegou, vai contando un pouco a historia das Pontes así resumida, e despois chegou a guerra, e chegados aquí
só lle falta decir, no relato sempre era o mesmo, e logo xa sabemos o que pasou, porque todo o mundo sabe o que pasou. No ano 60 non había que explicar o que pasara, todo o mundo sabía. Entón aquí o explica e di: houve moitas mortes, moita xente morreu na guerra, moitos fillos de moitas familias morreron nos frentes, e naquel contexto tamén de enfrentamento entre uns e outros, sempre se contaba igual, houve que lamentar a morte nun crimen destas características, non? Entón, o curioso do asunto é que estamos no final do franquismo, entón é moi relevante como nos contaban a historia naquel momento, e aquí a contan dunha forma modélica, é dicir, para turistas, que quere saber como eran as Pontes. O significativo é que inclúen o crime, a mí o que me chama a atención, non o agochan, non deixan de falar deso, o cal ten un significado, que tuvo un enorme significado, como puiden comprobar o día de exhumación. Non puido ser borrado, non da memoria, sino do recordo e da historia. Por iso, cando se escriba a historia das Pontes nese momento, en que seña resumida, hai que dicilo, hai que contalo. Iso é o asombroso deste texto. E a cuestión é como se conta. Estamos na lógica do que vai ser despois a transición. E non é que haxe olvido, hai recordo. O problema é como se recorda. É un recordo que mistura o olvido e a confusión. Mete todo na guerra, naquelo que pasou, naqueles tempos. Irmão contra irmão, odio. Pero iso non é verdade. Se volvemos ao que vos decía antes, estamos falando dun golpe de Estado que dan uns cantos militares. Situadevos no 23 de febreiro do 81, non fan falta tantas persoas para dar un golpe de Estado. Solo depende técnicamente de como se produce. Se colles todo o poder, que foi o que fixeron no 81, precisamente porque tiñan a experiencia do que fora o 36, algúns estuveran o 36, como Miláns, pois xa está. Xa un golpe, o que quere cambiar o poder, por lo tanto ten que tomalo. Non era o caso. Non sigo por aí. O que reflicte este texto de finales do franquismo é que todo o mundo foi víctima. Só hai víctimas. Non hai máis que víctimas. Uns morreron na guerra, outros morreron porque aquilo era un lío e se mataban irmãos contra irmãos, outros morreron porque no enfrentamento das dereitas e as esquerdas, que xa non hai nos anos 60, porque non hai dereitas e esquerdas, só hai o réxime, pois aquilo que era tan malo. Solo hai víctimas e todos son culpables. Non hai inocentes. Os mortos non son inocentes, tampouco. Outra cosa significativa deste texto, que ten que ver co que todos sabemos e co que todos sabedes, é que, co que xa supoñíamos que cando empezamos esta investigación, entre outras cousas porque todos falamos na casa destas cousas, é que, en realidade, o que demostra este texto é que tamén nas Pontes todo o mundo sabe o que pasou. E todo o mundo sabe quen foron os mortos e quen foron os que os mataron. Eso non aparece. Era imposible que aparecera. Porque na lógica da reconciliación e de acabar co pasado e de mirar para diante, que era o que quería aquela sociedade, non alguén que o acordara, sino todo o mundo, pois eso como se manexaba. Como nos decían moitos que entrevistamos, como podíamos seguir vivindo, como lle iba a decir, me dixo unha señora de Ribadeo, filla dun carabinero, como lle iba a decir eu a fulano que salía coa filla de Mengano, que anduvera a tiros con el cando intentaba cruzar a ría para que non o matara. Non lle podía contar eso, non se podía contar. Pero que non se podía contar, porque senón a convivencia era imposible. Uns mataran e ganaran e outros perderan, e así tuveron que vivir durante 40 anos. E iso é o primeiro que temos que entender, e que todo o mundo sabe, non estou dicindo nada que non saibades todos e todas, non? O que quero decir é que iso é o que afecta a nosa forma de ver o pasado, e por iso lle chamamos pasado incómodo. Sempre os acontecementos son coñecidos, sempre hai un relato e aproximadamente se sabe exactamente quen foron os que mataron e os que participaron. E se conocen os acontecementos. E o caso deste crime é absolutamente modélico, e aquí se ve. Pero claro, hai moitas oscuras.
cal é a razón? Por que os matan? Por que matan a aqueles e non a outros? Por que hai ese número de mortos e non hai máis? Por que escollen a uns? Aquí tamén o sabedes, pero iso foi igual máis ou menos en todas partes. Cal foi a explicación? Cal é a explicación que temos que dar? Cal foi a explicación que deu o réximen? Ou incluso os exiliados? Bueno, pois as liortas, as vellas rencillas, xa se levaban mal, tiñan contas pendentes, así se conta tamén o crime das Barosas, incluso con un elemento romántico, un amor polo medio, malas avenencias de rapaces que logo cando chega o momento aproveitan. Pero o que descubrimos nós, cando analizamos todo xunto, e volvemos a recordar que estamos diante dun momento de golpe de Estado, é que hai quen quere matar e está disposto a facelo, porque senón non hai morte, e hai quen quere que maten, porque senón non hai autorización. E aí, nesa parte que ainda non conocemos ben, é onde está a razón da morte, non? E a razón é política, a razón é político-militar, digamos, non? É aleccionar, demostrar e sacar o poder. Porque cando un vai por aí e lle falan, non, das rencillas, etc., a miña resposta, a nosa resposta sempre é a mesma. É certo, sería pola razón que fora. E cando un conta o caso, pois efectivamente acaba encontrando pois que aquel lle roubou a terra, que aquel lle prestara cartos e non lles quería devolver, que o outro lle roubara a moza, pero só morreron dun lado, non morreron do outro, polo menos aquí, non? Por tanto, hai razóns políticas. Hai razón para facelo, e hai unha razón de sacarlle o poder a que non o ten, unha razón simbólica. O que nos leva que as dúas versións son verdade, é dicir, o mataron polas ideas, que é outra versión, non? O mataron polas ideas, porque era dos outros, porque pensaba de outra forma, porque o mataron polas ideas, pero tamén o mataron por rencillas. Iso que o convertiu en víctima propiciatoria. Pero o que vemos no crimen de aquí, e o que veremos en casi todos os crímenes, no fondo, se vedes, estou utilizando o que pasou nas Pontes para contar o que pasou en todas partes, polo menos en Galicia, e que tamén hai salvadores, que tampouco os viramos nunca, porque de tanto mirar para as víctimas non atopábamos, bueno, de tanto mirar para as víctimas non buscábamos os verdugos non se miraban, xa se sabían para que mover eso. Pero nós como historiadores necesitamos saber quen son os verdugos. A xente para convivir non, pero despois de 80 anos nos necesitamos saber quen matou a quen, porque senón non podemos explicar nada. Nos necesitamos saber cal era o perfil das persoas que estuveron dispostas a ir a xunto do veciño e pegarlle un tiro. Eso non hai nada máis brutal, non hai peor ruptura da convivencia que eso. E pasou. Por lo tanto, necesitamos saber. Pero, cando un busca, tamén encontra outra parte, que tamén está na historia que se conta, non? Pois fulano librou da morte porque o curmán, o padriño, chamou, falou, buscou, impediu. Tamén no relato do crime das Barosas, tamén está o mesmo, non? Tamén hai salvadores, ou hai xente que di, non? Normalmente os que din eso logo chegaron alcaldes, sempre. É dicir, tuveron poder, falo por exemplo do meu pueblo, logo tuveron poder para contar a historia de outra forma e colocarse eles no medio da historia dicindo que eles quixeron evitalo é o que dicen no anos 60 ou a finales dos anos 50. Non é o que pasou e non é tampouco o que está no relato moitas veces. Outra coisa é que si é o alcalde e conseguiu o poder que querían con aquel golpe de Estado, tamén localmente, pois, para que lle vamos a levar a contraria? Non ganamos nada levándolle a contraria. É mellor levarse ben con el, non? A iso lle chamamos convivencia. Dos que perderon cos que ganaron, non? E digo que tamén atopamos salvadores porque efectivamente hai moitos salvadores e os atopamos tamén aquí. O que pasa é que nunca os buscamos, porque se só hai víctimas e non hai verdugos, os salvadores non teñen sentido, pero sí que houve moitos salvadores. E máis, unha das cousas que nós atopamos despois de estudiar, o proxecto este era para estudiar as víctimas, non para estudiar os verdugos, tampouco para estudiar os salvadores,
pero cando un busca no pasado como se fora unha selva, non? Todo o que necesita para entendelo, tamén atopa outras cousas, e se un o busca, o encontra. E efectivamente, unha das boas noticias que vos podo traer do pasado é que contra a historia que nos contaron, mataron a moita xente, houbo quen os matou e quen as matou, pero a sensación, e solamente unha sensación que quero convertir en hipótese, é que a inmensa maioría da xente se comportou dunha forma bastante razonable. É dicir, que a inmensa maioría da xente, contra o que nos contaron despois, non digo no franquismo, non digo despois da guerra, digo naqueles meses, cando todo estaba empezando, entre o 20 de xullo, o 21, o 22, cando empezaron aquí as cousas, e principios do século do ano 37, en febreiro do 37 acaban as matanzas, en xaneiro xa matan a moi pouca xente, logo siguen matando moita hasta 1975, hasta 1976, pero xa non é ese momento de ir a por eles para acabar con eles, porque estamos na lógica do golpe de Estado. Pois nese contexto houve moitísima xente, pero por razóns que son fáciles de entender, porque aquela sociedade, é dicir, os vosos bisavós ou os vosos avós, nunca tal viran, nunca tuveran que enfrentarse a aquela morte, nunca tuveran que enfrentarse a unha ideoloxía que quería construir o futuro asesinando ao veciño. Nunca tal viran. Podían darse de paus nas festas, ou nos partidos de fútbol, ou podían facer moitas barbaridades, pero non desa forma e non organizadamente. De forma que unha parte importante das elites, da xente con posibles, que tuvera cargos políticos, que estuvera na Restauración, xa moi antes da República, non apoiou decididamente aquela matanza. Porque o que houve, insisto, foi unha matanza. Cando se matan 5.000 personas, 4.000 personas en 5 meses, como lle chamamos a eso? Vímolo en Ruanda, vímolo en Yugoslavia, vímolo aquí. No relato do crimen das Verdosas hai milicianos, e isto din os que intentan manter o orden, esos milicianos, xente que participa das milicias de Falanxe, das milicias que se organizan, que fuxen para non ir a cometer ese crimen, que non queren aparecer, que desaparecen, e están cos que están dando golpe, están coas novas autoridades, e hai testemunhas de que se queixan de que desaparecen. E hai outros que din que aquilo non está ben, e o explican ademais, no momento, non 20 anos despois como alcalde falanxista, non, naquel momento. E isto, por certo, está no relato que está moi ben aquí traído neste folleto do alcalde republicano que escapou, non no relato do alcalde franquista, sino no relato do alcalde republicano. E no relato dos falanxistas, que tamén se ve na página 20, bueno, non vou entrar no detalle, digamos ese relato que chamei do alcalde falanxista, non? Ou dos falanxistas que seguiron vivindo na localidade, en fin, isto aprendino localmente. Eu isto aprendino antes de estudialo, como me interesaba o tema e tiña a sensibilidade de facelo, fixen algo que ao mellor non se debe facer, pero que o meu interese e a miña intriga era tanta que moito antes de empezar este proxecto, xa desde que facía carreira, cada vez que me tocaba cuidar a un parente ou a un familiar nos últimos días, bueno, sempre che tocan esas cousas, por desgracia, é lei de vida, algún tío, miña aboa, nos últimos anos da súa vida, cando están máis faladores, cando, en fin, cando ninguén fala con eles e eu iba ali a falar con eles, e cando che contan a verdade, claro, e é cando sabes realmente o que pasou, e é cando descubres que o que che contaron e o que se conta habitualmente non é verdade. O que é habitual, e isto tamén está neste relato, é que o relato dos falanxistas consiste en culpar a outros, sempre foron outros, non só o relato do alcalde falanxista, digamos, non? E os concelleiros, os que tuveron máis poder na vila, en xeral foron outros. E logo hai outra parte que ten que ver, que é unha cousa así casi entre antropolóxica e máxica, non? Cousa de meigas. Os que mataron
sempre tuveron mal final. A que sí? No, por aí dicen que no, a mellor no. En algúns relatos, os que mataron sempre tuveron mal final. Antoñito das Monxas, por falar de alguén que non conocedes, que foi malísimo, alá en Ribadeo, chegou á Guardia Municipal, pero sempre tuvo unha mala vida. Tito Cuervo, que era fillo dun notario, un rapaz novo, foi un perdido. Digamos que a culpa se sitúa nos peores, exactamente. O tempo compensa a todos, ou Dios, ou quen sexa, non? E logo hai unha cousa moi significativa, e paso xa ao libro, porque non sei se vos estou aburrindo, vos estou interesando, vos vexo así axexantes, pero non estou moi seguro. E además me gustaría que despois me preguntarades cousas, ou me levarades a contraria, ou me derades a vosa opinión, non? No texto hai unha cousa prodixiosa, que eu non recordaba, porque eu non estuve como vos digo, o equipo era moita xente, e hoxe falando con algúns dos que estuveron vendo este proceso en Ferrol me contaban algún detalle. Hai unha cousa prodixiosa, absolutamente prodixiosa, do ano 79 ou 78, 79, que é unha testemunha dun guardia civil que participou, que era guardia civil nas Pontes, que participou naquela situación, se o leste, xa o sabedes, e que, por razóns de humanidade, non sei se o di exactamente, pero en todo caso se deduce, e para que unha persona tolleita puidera cobrar a pensión, e para poder cobrar a pensión tiña que reconocerselle que seu pai, que desaparecera no 36, deste mesmo, de Antón Rodeiro, pois que o pai morrera porque non estaba inscrito no registro civil. Todo isto é un lío, porque efectivamente para demostrar que a xente morreu hai que inscribirla no registro civil. Casi todos foron inscritos, pero algúns non, algúns foron desaparecidos, como na dictadura argentina. Igual, este era un caso deles. Pois quen é o que recoñece o que pasou? Un guardia civil. E o relato do Guardia Civil é asombroso por humano, para ser un Guardia Civil que pasou aquelo e viviu aquelo. E asombroso porque di, bueno, asombroso e modélico, porque o primeiro que di é éramos moitos, éramos tantos, non? O cura viña con nós, claro, porque como podes justificar ti o que pasou se non está sancionado polo divino? E claro, non todos os curas fixeron o mesmo, tamén houve moitos curas salvadores, pero aquel non, sempre había un cura que non, sempre había un cura que apoiaba e que daba non a extremaunción ao morto, sino a bendición ao asesino, que son dos cousas ben distintas. Por lo tanto, o Guardia Civil nos di que tiña unha sanción moral e religiosa e divina para facer o que fixeron. E logo sigue explicando e di o que é habitual e o que era previsible. Nos collímolo, pero levaron a outros e non o volvimos ver. Ao cuartel non chegou. El non sabe máis, pero, digamos, non sabe se foi asesinado, literalmente, se foi fusilado ou paseado ou que lle pasou, pero naquelas circunstancias é fácil deducilo e eu certifico para que o seu fillo poda cobrar a pensión. Bueno, insisto en que este é un rasgo non dun salvador, porque non o foi, pero si de alguén que nos demostra que a posteriori tuvo a mala conciencia ou a humanidade para ser capaz de poñer isto por escrito, e que nos conta unha historia, ou nos trae unha historia un pouco máis complicada que a de vos e malos e dun lado e do outro, porque efectivamente é moito máis complexo, non? Eu estou falando de xente que mata, de xente a que matan, de xente que é indiferente e de xente que fai algo para que non nos maten. Por lo menos hai esas 4 categorías, non? En términos humanos. Ao final, a sensación do relato do crime este, despois de ler todas as versións, é que querían darlles un escarmento e foiselles das mans. Non é verosímil, porque non se lle pode ir a tanta xente das mans e tantos sitios a vez para chegar a 5.000. Eso non é creíble. É creíble en cada caso, pero sumado non é creíble. E volvemos ao principio. Matáronos porque estaban dando un golpe de Estado e estaban retirándolles o poder. E o retiraban en cada sitio. E como ademais non había o apoio que logo nos contaron, tiñan que demostrar quen tiña o poder. E a única forma de demostrarlo naquela altura, en aquel momento, era non arrebatándolle o poder, sino arrebatándolle a vida, porque con eso
exemplificaban e retirabanlle calquera posible apoio. E lle decían a todos os demais o que lles podía pasar. Non facía falta matar a moitos, ainda que de algún sitio mataron a moitos. Chegaba con matar a algúns, aos sinalados. Si ao médico lle pasa o que lle pasou, por exemplo, ao médico máis importante que había en Lugo, e o máis rico de todos, que non lle vai pasar ao practicante? E para pechar o circo, o autor é, se non recordo mal, neto de unha das fillas do Petrucio, do patriarca, do tenente de alcalde asesinado, que como sempre nestes casos era unha persona republicana, efectivamente, de ideas avanzadas, porque estuvera en Cuba e ali fixera cartos, como o meu avó materno que naceu na Habana, como os meus bisavós que se casaron na Habana ainda que logo volveron, e dali trouxo moitas cousas, incluídas ideas avanzadas. E o autor é ademais cubano, non é das Pontes, pero é cubano, é membro da Academia de Historia, é como a min director dun departamento de Historia, é igual que a min, solo que en Cuba, en Habana, ¿no? Donde por certo tamén teño primos e curmáns, en Miami tamén, ¿no? Digamos que se pecha un círculo un pouco curioso e moi caleidoscópico, que o que nos leva é a explicar que ese pasado é moito máis complicado do que nos contaron, é moito máis complexo. E iso, e vou avanzando xa no final para non aburrirvos máis do debido, iso precisamente é o que intentamos explicar neste libro, que se chama, que está en castelán, porque en galego xa publicamos moito, pero fora non se queren enterar. Tamén somos unha potencia en leite, producimos o 40% de todo o leite de España, pero non se enteran. E somos unha potencia en pesca, somos a primeira flota solo galega de Europa e tampouco se enteran. Entón, ás veces hai que facer como fan outros e falarlles no seu idioma para que nos lean, ¿no? Porque en galego non nos van leer, eso xa vos lo digo. Ás veces o facemos en inglés últimamente porque tamén nos leen millor aínda, ¿no? Non nos leen millor, nos leen peor no resto do Estado, pero lles parece que queda millor, ¿no? E de que vai o libro? Pois o libro vai deso, de todo isto que vos acabo de contar, de intentar contar todo isto en forma de historia documentada. E no libro, a ver se encontro as páxinas polas que seguir para non, porque canto máis siga o guión menos vos vou a aburrir, espero. No libro está a experiencia de nomes e voces, as preguntas que nos facemos con toda a información que recollimos, con estas 14.000 historias para entendernos, ¿no? Pero no libro tamén está pois unhas 6 teses de doutoramento que durante 20 anos se foron facendo no noso departamento sobre o franquismo, sobre o sindicalismo vertical, as hermandades de labradores, os montes de veciños, a usurpación, os conflitos dos labregos, en fin, fundamentalmente na provincia de Pontevedra, na da Coruña e na de Lugo, menos en Ourense, ainda que tamén hai algún traballo de Ourense. No libro participamos 14 autores e autoras. Casualmente, e nos demos conta da primeira presentación, todos nacimos despois de 1960. E non é casualidade, é porque os que nacimos despois de 1960 nos facemos unhas preguntas que non se fan os que naceron antes, por razóns obvias. Porque eles xa tiñan moitas respostas, e non só tiñamos preguntas, porque a partir dos 60 ese relato que vos lín ao principio da historia das Pontes é ridículo, e a nos non nos cola. A xente que o viviu, sí, porque xa saben do que lle falan, pero os que non o vivimos non podemos entendelo. Como vamos a entender que houve xente que morreu no frente e xente que mataron aquí, uns contra outros, e pum, morreron, matáronos? Quen? Aí é onde están as preguntas. Que queremos con este libro? Pois queremos intentar explicar todo isto, como vos decía. Lle chamamos outras miradas, porque son as miradas desde aquí. Solo falamos de Galicia. Cando falan da guerra solo falan de Madrid e falan para toda España, pois nós facemos o mesmo, ¿no? Son outras miradas e empezamos polo golpe, que nunca está. Porque a primeira mirada é do golpe. En que consistiu? Por que a xente foi á guerra? No relato do franquismo, a xente foi á guerra porque quixo e porque era franquista. E no relato do antifranquismo tamén.
Se un lle pregunta aos que fixeron a guerra no bando republicano, vos din que todos os galegos eran franquistas, porque fixeron a guerra con Franco, incluído Ramón Piñeiro, Celso Emilio Ferreiro, Avelino Pousantelo, etc, etc, etc. No, por esa razón non sería. Por que decimos que eran franquistas? Porque fixeron a guerra con Franco? Pois estudiémolo, foi o que fixemos. Hai dous traballos que un estudia os voluntarios. Quen foi voluntario? E por qué? Cantos foron? Bueno, pois agora xa sabemos, empezamos a aproximarnos, non sabemos todo, pero que foron moi poucos, que algúns foron, digamos, porque lles pagaban, que senón non irían, e que empezaron a ir moi tarde, e que voluntarios houve poucos. E a mí se me impresionou algo que me contou meu avó, e que non estaba na historia, porque unha das cousas que descubrimos é que a memoria, conocer a memoria, nos servía tamén para mirar de outra forma a historia. Meu avó me contaba que el foi á guerra, e a fixo no Corpo de Exército de Galicia, no servicio de automóviles. E sempre me contaba o mismo a historia. Estaba bailando nas festas de San Miguel de Reinante cando dixeron que viñan as tropas, o Santiago, hasta ese momento non chegaran ali, marcharon para casa, estaban en edad militar, foron a buscar, levaron para a Coruña, e cando chegou a Cordel da Tocha, fixeron a leva correspondiente dos que tiñan edade militar, e cando foi a Coruña, e isto é un relato que, si se pregunta, contancho todos, os meten no Cordel da Tocha, e o primeiro que fan a todos os que chegan é enseñarles como fusilan a 5. Isto non é unha guerra normal. Na Primeira Guerra Mundial ou na Segunda Guerra Mundial, nin en Alemania, nin en Francia, nin no Reino Unido, nin nos Estados Unidos levaban os soldados a ver fusilamentos para empezar, non? Isto é outra cousa. E efectivamente, a idea de que a xente fixo a guerra e foi franquista é unha idea que nos digamos, puñemos en cuestión e exploramos. E hai aquí un artigo de un rapaz de Ferrol, ademais, Francisco Leira, que fala deso, e outro da miña compañera de despacho, Aurora Artiaga, que fala dos voluntarios. Non vos vou contar todos os artigos, só quería destacar como nos ocupamos do golpe. E así nos ocupamos do demais, así nos ocupamos da guerra e así nos ocupamos da dictadura. É dicir, queremos facer a historia de un pasado do que temos moita información, pero mal estructurada, e mezclada con propaganda. Queremos darlle un enfoque novo e queremos velo desde hoxe, é dicir, con ollos do presente. A mí non me interesa a historia que me contan, e non a creo. Quero construir a miña versión, quero facerme as miñas preguntas, e aí temos moita fame de saber e moita fame de historia. Hai pouco li un libro de Stefan Zweig, que Zweig, que non sei alemán, que vos recomendo, un autor famosísimo antes da Segunda Guerra Mundial, un xudeu austríaco, que ten un libro no que conta, se chama O mundo de onte, ¿no? El mundo de ayer en castelán, que además ahora se está vendendo moito nesta época, desde hai un par de anos en España se está vendendo outra vez e leendo, e el fai un relato do mundo que desaparece como xudeo austríaco que é, do mundo que desaparece ao empezar a Primeira Guerra Mundial. De feito se suicida el se suicida en 1942 en Brasil, exiliado, perdido e sin libros, e de memoria, sin ninguna outra referencia, fai este relato. E neste relato, un xudeu alemán que se tuvo que marchar para que non o mataran, fai unha referencia a Vigo e nos explica como el ve o que está pasando en España en 1937. E esa mirada, que agora vos conto, é a que nós queremos ter. Unha mirada que nós non temos desde aquí, que non teñen os falanxistas, que non teñen os guardias civiles, que non teñen as familias dos que foron fusilados. E a mirada que fai ele é a seguinte: salimos do porto de Southampton, camiño de Argentina naquel momento, era 1937, facía pouco que empezara a guerra en España, o barco non podía e non tiña que parar en ningún porto español, pero para en Vigo, efectivamente, porque había suministros ou había contrabando de materiais, non? E nunha páxina el relata que en Vigo dan un paseo, van ao Concello, e ali na plaza do Concello ven un montón de rapaces en fila, vestidos pois de forma modesta, ¿no? Que ele identifica con labregos, con campesiños, ¿no? E mentre están por ali, cando volven a pasar por ali, salen todos do Concello perfectamente uniformados, con correaxes, con uniformes novos, armados, e entón o que di: eu isto xa o vin,
Eu isto xa vin na plaza de San Marcos de Venecia, cando por primeira vez vi unha escuadra fascista entrar a disolver unha manifestación de obreiros. Eu isto xa vin en Salzburgo, que era onde ele vivía, cando empezaron a aparecer os nazis da SSA. E antes xa o vira en Múnich, cando vin por primeira vez, e durante moito tempo, aos nazis da SSA e das SS. É dicir, para él, do que nos fala él, é dun mundo que non é diferente en España, en Alemania ou en Italia. É o mundo do fascismo. Porque esa é a ideoloxía que está detrás de todo o que ocurriu aquí. Non é outra. Será forte ou será débil, pero en todo caso o que está ocurrindo entre 1936 e cos vencedores da guerra ten que ver co tempo do fascismo, e só ocorre porque estamos no tempo do fascismo. Pois a partir desa mirada eu vos pregunto, e espero que me digades despois, que é o que sabedes vos? Que pensades da guerra? Que creedes de todo isto que vos estou dicindo? Que relación creedes que ten a Guerra Civil Española co que vedes nas películas, nas series de televisión, esta que agora que ve todo o mundo e que foi tan famosa, de Hijos del Tercer Reich? Vos credes que hai algunha relación entre a matanza de xudeos en Alemania e o que pasou aquí? Seguramente diréis todos que non, porque aquí xa non había xudeos que xa os votaran os reis católicos, non? Pero a clave non está aí. A clave está no tempo, e iso que nos interesa aos historiadores, definir o tempo. Por que pasou aquelo daquela? O relato que está xa non na memoria, que foi do que falei antes, sino o relato político do pasado, o que está nos libros de texto escolares, e aquí hai un montón de rapazas novas que hai pouco que os viron, non? Supoño. O que me contaban amigos meus alumnos durante 10 anos nos exámenes de selectividade, para o meu asombro. O que vedes nas series de televisión e nos telexornais non é este relato. Nunca escoitaredes a ninguén que una o que pasou aquí co que pasou en Alemania, nin co Holocausto. A que non? Só hai unha persona que o fai, e ademais forma parte dunha cita que temos aquí neste libro. O primeiro que o fai o que o fixo sempre, que é Jorge Semprún. Porque efectivamente el era fillo dun diplomático republicano, estuvo na resistencia francesa e acabou no campo de concentración. Que casualidade! No campo de concentración do lado do patrón do barco que levou a meu avó. É dicir, non só foi Jorge Semprún, temos bastante máis relación con aquelo da que creíamos, incluso familiar, por persona interposta. Non é outro libro sobre a Guerra Civil, non é outra película sobre a Guerra Civil e non é outra novela sobre a Guerra Civil. A mellor sí, pero o que nós quixemos facer foi outro distinto, unha mirada diferente. Unha mirada que nos dé respostas e que permita romper o bloqueo, é dicir, ese relato estereotipado que está nese folleto sobre as pontes de finales dos anos 60 e que sigue hoxe nos telexornais. Eu creo, e o que estou vendo aquí mo demostra, que hai unha gran demanda de información sobre o pasado, que hai unha gran demanda de pasado. Cada vez temos un futuro máis complicado, non? Eu non sei que vai pasar coas pensións, eu non sei se os meus fillos van a ter traballo, eu non sei que vai pasar con esta crise nin cando vai acabar. O mundo está moi revolto, que decía a miña avoa, e canto máis revolto está o presente, máis miramos para atrás. E aquí empezamos a mirar para atrás neso que se chamou o ciclo da memoria histórica, e seguimos mirando para atrás. E nós como historiadores queremos dar algunha resposta, non a resposta, pero sí algunhas. E algunhas das respostas que damos aquí son as seguintes, ou teñen que ver co seguinte. Unha xa dixen, temos que saber que pasou no exército, estudiando o exército, non aceptando que todos eran franquistas. Porque senón non entenderíamos como na Coruña, en Ferrol, fusilan aos altos mandos militares. É dicir, a cúpula do exército en Galicia, e non solo, e en Marrocos, e en moitos outros sitios, e en Andalucía, foi pasada polas armas. Non os sarxentos, algúns tamén, non. O xeneral de brigada, o xeneral de división e o almirante de Ferrol. Falamos dun golpe de Estado. Os soldados foron á guerra, sí, pero como sempre se nos dixeron, cada un fixo a guerra onde lle tocou, ou non. Non vamos toda a vida a decir eso. Cada un fixo a guerra onde lle tocou.
non era unha guerra querida. Outra idea que metemos tamén nun artigo que fala non da guerra, sino do período anterior á guerra. A República non foi unha excepción na historia de España. Se fora unha excepción, non sería a segunda, sería a primeira, non? Se é a segunda, porque houve outra antes. Ainda que durara pouco tempo e sempre dixeran que aquilo foi unha revolución, un lío e non sei que. Bueno, foi un período moi curioso da Primeira República. Foi cando se fixo o Banco de España, cando se fixo a peseta como moneda, cando se fixeron casi todas as cousas modernas que conocedes, incluída a primeira Constitución Democrática de Europa. É dicir, cando chega a segunda, 70 e pico anos máis tarde, xa hai unha enorme experiencia e hai unha enorme reclamación de democracia. E o que hai entre 1833 e 1936 pois é unha sociedade parecida a que hai en toda Europa, con eleccións, con unha situación na que cada vez vota máis xente. Primeiro só votan os ricos, logo votan os ricos e os pobres, os labradores, despois votan, incluso as mulleres chegan a votar, ¿no? Antes de 1936, que non votaban antes de 1914 en casi ningún sitio, por outra parte. É dicir, o que vimos a decir é que había unha sociedade normalizada, ou máis ou menos normalizada. O que intentamos negar tamén é esa idea que temos todos na cabeza, e sobre todo os escolares, de que a guerra empeza o 18 de xullo de 1936 e xa se ve nos mapas, ¿no? Hai un mapa do bando republicano e un mapa do bando nacional. Non hai mapa, non hai mapa marcado. O que hai son xente que se está movendo, e hai manchas de aceite, e hai unha situación complicadísima e columnas que suben e baixan. Non hai mapa, non hai un mapa marcado como se fora unha mancha. Non existe tal cousa. Pero se se conta desa forma, solo vemos a guerra, non vemos o golpe. Queremos explicar tamén que era o tempo do fascismo, xa o dixe. Queremos explicar o significado das matanzas e a cualidade da matanza. Non só o número, sino por qué e a quen. E logo queremos explicar outras dúas cousas, entre outras, e acabo xa. Tres. Unha xa dixen, que hai salvadores. Outra, que a lógica da reconciliación, que foi moi útil para poder chegar a olvidar a guerra e olvidar as feridas da guerra e tirar para adiante coa democracia despois de morto Franco. A lógica da reconciliación é unha lógica que está no antifranquismo e que está no franquismo, pero que esa lógica, que foi moi útil no pasado, a min como historiador, non sei se a vos, porque iso xa depende de cada situación familiar, a min como historiador é moi incómoda, porque na lógica da reconciliación non pode haber verdugos. Por lo tanto, hai unha parte da historia e do fío do que teño que tirar que non podo entrar nela, non? E que a lógica da reconciliación é justamente unha lógica perversa, que só nos permite falar de víctimas, pero non de todo o demais. E se empezamos a tirar dese fío, establecemos unha hipótese coa que vou acabar, e é que todo o que pasou en Alemania despois, de outra forma, xa pasará antes aquí. É dicir, que o que decía Stefan Zweig, de outra forma, pasou, pero en grado infinito. El primeiro viu en Italia, pero en Italia houve asesinatos políticos, pero non houve matanzas. Despois o viu en Alemania, e en Alemania, hasta que empezou a caza de xudeus, e despois hasta que empezou a guerra, despois do 41, a guerra contra o leste, a invasión da Unión Soviética, tampouco se generalizaron as matanzas, nin eso que chamamos, e que oímos chamar sempre, a solución final. Pero é que cando os alemáns, en novembro do 38, iniciaron o ataque aos xudeus, con eso que se conoce como a noite dos cristales rotos, es decir, atacan os seus negocios, rompen os cristales, e en toda Alemania morren, non de paseo, nin de asesinato, nin de fusilamento, sino de incidentes por incendios, uns 50 xudeus. Xa había moitos alemáns da oposición en campos de concentración, é verdade, pero non os fusilara. Cando eso ocorre en Alemania, en novembro do 38, aquí xa levábamos 4.500 asesinados, solo en Galicia. Por lo tanto, o que quero decir, e o que nós estamos plantexando, é que o que despois pasa ali, antes pasou aquí.
e que o ciclo das matanzas empeza aquí, e que aínda que hoxe nos resulte extraño que eu vos este falando da relación que hai entre o crimen das Barrosas e o Holocausto, estaban falando do mismo tempo e da mesma época. Con esta paradoxa deixo-vos, e me gustaría que me dixerades algo do que dixen, se estades de acordo, se non, e sobre todo se esta idea vos resulta entendible ou aceptable, siquiera. Mais nada, moitas gracias. Porque o concepto de xenocidio é un concepto moi complicado, non? Efectivamente que asociamos coa matanza de xudeos, que está descrito pola ONU, que obliga a accións de xusticia, como que intentou facer Garzón, e lle pasou o que lle pasou. Digamos que estuvo sempre asociado á xustiza, a buscar xustiza, non? Entón, se lle chama xenocidio, a xustiza ten que ver detrás. Se demostras que é xenocidio o que pasou, a xustiza ven detrás. Pero nós, e desde logo Antonio me parece que tampouco, pero non podo falar por él, claro, sí que o discutimos moito, non o plantexa neses términos, o plantexa como un proceso xenocida. Porque se o que queremos é buscar xustiza, primeiro, pasou moito tempo, segundo, non hai en quen buscala, só hai vellos. É certo que seguimos vendo aínda como collen a antigos guardiáns de campos de concentración e os levan a xuicio, e sobre esa imaxe decimos, e os nosos? Non? Pero en términos de xustiza e de reparación, o concepto de xenocidio eu creo que se pode utilizar, pero eu non son xuiz, entón non entraría neso. A maioría dos xuristas españois dicen que non, non? Eu creo que equivocadamente, pero bueno. Pero en términos históricos sí, porque para nós o concepto de xenocidio non é utilizado para buscar xustiza, sino para entender o tempo do xenocidio. E o tempo do xenocidio empeza en Armenia, cando os turcos aproveitan o final da Primeira Guerra Mundial para desfacerse de 1,5 millón de armenios, non? E hai un polaco que se chama Lemkin que concibe a idea do xenocidio. Dice que está pasando no mundo que hai xente que é capaz de matar a 1 millón de persoas. Pouco sabía él que estaba explicando o que aínda non acabara de pasar, non? E efectivamente iso seguiu ocurrindo naquel período histórico, entre 1919 e 1945, e pasou na Unión Soviética co Gulag e pasou en España de outra forma, é dicir, en cada sitio da súa forma. Eu creo que forma parte do mismo tempo, non? E non só creo eu, sino que fixadevos nun detalle que me parece moi importante. Mellor dito, non me podo atribuir eso, non só crea Antonio Míguez, que é o primeiro que utiliza, e cando me plantexa eu digo, home, pero eso é un pouco forte, non? Eu creo que eso non me encaixa moi ben, pero na medida en que o utiliza, o discutimos, o argumenta, efectivamente eu entendo que eso é moi potente para poder entender o que pasou aquí. Esa é a cuestión. Insisto, non en términos xurídicos, sino en términos históricos. Claro, é que se conseguimos, pero aí hai outro problema, se conseguimos que isto se lle cualifique de xenocidio, entón a xusticia ten que actuar. Porque aquí pasa unha cousa moi paradóxica, e volvemos ás series de televisión, porque ao final eso é moi educativo, aprendemos máis historia aí que aquí, non? O que aquí. Eu sempre lle digo aos meus alumnos, despois da experiencia desta exhumación das Pontes e de alguna outra, que, claro, de que pasado falamos cando estás furando nunha tumba, aparece un cráneo con un furado de bala, pero que non aparece un xuiz? Por qué? É dicir, isto en calquera país do mundo aparece un xuiz. Aquí hai alguén que morreu asesinado, haberá que aclarar esta morte. Que sabemos? Aquí por que non aparece? Porque xa sabemos todo. Sabemos quen o matou, como o levaron, cantos eran, a quen mataron primeiro, sabémoslo todo, por lo tanto non hai que recordalo, o que hai que explicalo, que é o que intentamos facer os historiadores. Entón, a disputa sobre a calificación de xenocidio ven por aí. Entón, os que queren, digamos, abrir causa, e hai asociacións que o fan, e nos colaboramos con algunhas delas, queren calificado de xenocidio para poder actuar judicialmente. E xa que non houve xustiza de outra forma, ter xustiza judicial, non? E aí a ONU, en fin, hai pouco estuvo aquí o relator da ONU e nos decía, e traballamos con el bastante, un relator sobre este tema, e el decía que en ningún sitio hubiera tanta distancia
entre o que pedían as víctimas e o que lle daban. Porque aquí o único que pedían era reconocer de que os matastes. Él estuvo en Ruanda, estuvo no Salvador, estuvo en Israel, estuvo en un montón de conflictos. Y solo aquí e en Guatemala decía que había unha distancia enorme entre o que pedían as víctimas e o pouco que lles daba, digamos, o sistema judicial e o sistema político, non? E xa sei o que che iba a dicir antes. Antonio, vos conocedes seguramente algúns ou algunhas un libro de Paul Preston que se chama El Holocausto Español. Bueno, pois Paul Preston estuvo 40 anos estudiando a Guerra Civil Española. Pasa por ser un dos principales autores sobre o tema. Pero nunca lle chamou así. Entón, moita xente se pregunta por que lle puxo ese título ao libro. É dicir, por que despois de 40 anos ao que pasou lle chama Holocausto, que é un sinónimo de xenocidio e que conocemos utilizado incluso por unha serie norteamericana dos anos 70, utilizado para explicar o holocausto do povo xudío, que les chaman a Shoah, ¿no? A matanza dos xudeus. Holocausto significa, etimolóxicamente, grande matanza de persoas, é o que significa, ¿no? Por lo tanto, él lo utiliza nese sentido. Aquí houve unha gran matanza de persoas e isto é un holocausto, o holocausto español. Pero a cuestión é, e aquí vos conto a intrahistoria, é que no tempo no que Antonio Míguez estaba traballando na London School of Economics con Paul Preston, estaba traballando sobre esta idea, despois de traballar en Nomes e Voces. E dese intercambio ven a revelación. É dicir, quen estuvo traballando durante 40 anos non o viu. Por que o ve? Pois porque a memoria, as asociacións, as exhumacións e a xente nova que empezan a velo se fan outras preguntas. E eu creo que iso é, digamos, bastante revelador e dalle moito mérito ao que fai Antonio Míguez, ¿no? Que aquí está e tedes que lelo. Hai dous, un traballo que fai comigo e outro que fai el solo, ¿no? E unha pregunta, porque en España os militares, a maioría das medallas teñenas de matarse entre nós. En vez de ganar unha guerra fora, todas as medallas que collen a maioría de matar españoles. Porque, pois por eso, porque houve unha guerra civil e porque desde San Quintín, que eu recorde, o exército español non volveu a ganar outra batalla, perdeunas todas, e eso efectivamente xenera unha situación, bueno, ganou unha batalla en Tetuán contra as Cávilas e algunha cousa así, non? Pero efectivamente esta idea que tú tes é unha idea tan potente e tan obvia que levou a que, por exemplo, toda a miña xeneración fora obxectora de conciencia. Nos anos 80, que é algo que tampouco conseguimos explicar, porque nos anos 80 en España de pronto toda a xeneración dos nacidos despois de 1960 ou 1955 non quixo ir á mili, hasta un extremo que superou todo o que ocurrirá en Holanda, en Suecia e en calquer outro país europeo. Que estaba pasando? Pois nos estábamos vengando de un exército que só se poñía medallas por matar aos nosos avós, aos nosos tíos. Efectivamente, é unha das, digamos, das paradoxas e dos dramas que hai detrás que hai detrás do franquismo, do exército, da versión que o exército que ganou a guerra deu de si mesmo, e que tamén ten que ver con que ao final a democracia, a democracia que se construiu gracias a un error dese exército, que foi o golpe de Estado fracasado do 23 de febreiro, eso foi o que permitiu que, se o pensades ben, ¿no? O que permitiu que se fixera ruptura democrática no exército. A que non se fixo nos xuíces, por exemplo. Nin siquiera na policía, sí que se fixo no exército. O exército de antes de 1981, de 1980 e o exército de 1990 non tiñan nada que ver. Oxe, hai unha visión do exército español pois como unha forza de paz humanitaria que anda polo mundo resolvendo conflictos, non? Xa non ten nada que ver. Por qué? Porque efectivamente aí houve unha enorme ruptura. Digamos que aí eso que decimos que non ocurriu na transición, que foi a ruptura, aí sí que se produciu, pero por erro deles, non? Porque se algo aprende un historiador é que o pasado sempre minte. Supoño que vos viste esa serie esta de House, ¿no? Algunos. Esta serie de televisión, sí. Bueno.
House é un médico especialista en enfermedades rarísimas, ¿no? E en facer diagnósticos que son imposibles de facer. Cando xa non sabían de que iba a morrer, porque estaba morrendo, iba él a ver si era lupus, ¿no? Ou non sei cal era outra enfermedade. Pois nesa serie ves unha cousa moi curiosa, que os pacientes están nesa situación porque minten. O médico lles pregunta e eles minten. O pasado sempre minte, nunca conta a verdade. E o que está escrito tamén é mentira. Si pensamos eso, a mellor atopamos algo de verdade. Si creemos, é como quen cree o que lee no periódico, ¿no? Casi nunca é verdade. É igual en que período. Pois co pasado pasa o mesmo. Entón, ainda que Toñito seguro que mirou e fixo ben. É o libro de Emilio Grandido, Pois Emilio Grandido, que é compañero meu, está no despacho de arriba, discutimos os seus datos, claro, efectivamente, porque a mellor se esqueceu de mirar unha cousa ou o que fora. En todo caso, pégame. E a pregunta é importante: por que alixía noutro sitio non? Non vos quero, logo se teño un segundo busco un mapa e veredes que hai zonas enteiras de Galicia onde non mataron a naide. E a conclusión primeira que ten todo o mundo coa idea que temos do pasado é que eran franquistas. Non? Pode ser outra razón. A ver que pasou na Capela. Vamos a poner aquí calquera que sale mellor. Que pasou? Escapou? É que a informática é o que ten. Fai o que quere. Sanción, detención, sanción. A ti sonache que mataran a alguén? Había un cura que non Son as parroquias de agora, non as parroquias de antes, porque hai cantas, 3. Pero había uns curas que non deixaban matar. Efectivamente. Onde les fai a declaración aí na historia. É verdade, sí, que está aquí. Deixame poñerlo de outra forma. O que se extraña é que non houbera nin voto de dereita. Había. É imposible que non houbera votos de dereitas. Se non houve votos de dereitas é porque non lle deixaron votar. O cal nos leva a unha falsificación do voto, que tamén puido ocurrir. Porque aquí non había anxos, Bueno, eu estou esperando unha pregunta que mellor me foi alguén, senón xa contarei eu antes de acabar, ¿no? Aquí non había anxos. Efectivamente, había unha época e había posicións e había xente que se comportou ben e xente que se comportou mal. Por que na Capela non foron, eso sí que me consta, eu sei, además eu teño vos amigos ali, incluso tuve compañeros de curso da Capela. Primeiro porque tiñan para onde escapar, que foi unha cousa fundamental que tamén está no relato de todo o mundo. O que puido escapou, e da Capela podías escapar. De Ferrol era máis difícil, pero da Capela sí. E o que puido escapou. A primeira entrevista que fixemos nós, fixemos ya ao pai dun amigo meu, que morreu hai pouco con, non sei, 98 anos, que era unha historia que se cosaba sempre na parroquia da Devesa, que é de onde eu son, que non son da vila, e era a historia de que os daquela casa se pasaron toda a guerra metidos nas cortes, que era unha historia bastante común. Non tiñan para onde escapar, pero quedaron ali. Pero bueno, todo o mundo sabía, porque cando era o tempo de segar o trigo, aquelas mulleres non daban segado tan rápido. É porque o trigo parecía segado pola mañá, pero ninguén os denunciou. Esa historia tamén está aí. Na Capela, pois efectivamente, supoño que non conozco o caso concreto, pero sí que me sonda por referencias indirectas. Por exemplo, o apoio á guerrilla foi notabilísimo. Seguramente nesa beira do río no Muiño do que falas, axudaron a moita xente que andaba escapada polas fragas ou que pasaba para Cariño para escapar, que é un relato que está feito e polo tanto se xenerou solidaridades fortes despois, pero máis posible que efectivamente houbera unha posición de esquerdas moi potente. No ano 2000 ou 1999 o Congreso dos Diputados, a petición do Partido Socialista, votou co voto favorable do Partido Popular unha condena da dictadura franquista. O significativo é que se fixera gobernando o Partido Popular, o cal nos quere decir algo, porque mentras gobernou o PSOE non se fixo. Por qué? Porque en España, como decimos nós tamén,
non hai políticas da memoria, non empezaron hasta o goberno de Zapatero, coa lei de memoria histórica e toda esta historia, non? É dicir, cos netos, co neto dun fusilado en León, precisamente, non? Gobernou o Partido Socialista desde o 82 hasta o 94, non? 95, bueno, foi a etapa na que se esqueceu, pero a guerra estaba aí. Eu recordo, en fin, de despertar unha mañá na última campaña electoral que ganou o PSOE, escuitando a guerra, falar da guerra. Alfonso Guerra. Porque todo o mundo sabe que recordar a guerra era un poderoso elemento de politización. O PSOE esqueceu como todo o mundo, como toda a sociedade española. Outra cosa é que eso estuvera aí, e se usaba cando había que usalo. Cando yo queren votar en cara ao PP, o PP dice, bueno, pues sí, nos estamos contra a dictadura. E además teña razóns para decilo. E douche un exemplo e un caso. Mariano Rajoy é neto de un profesor da Universidade de Santiago que foi expulsado en 1936, ao que nunca lle deixaron volver a súa plaza de profesor, que foi concelleiro de Dereita Regional Gallega e presidiu a Asamblea de Municipios que aprobou o Estatuto en Santiago como alcalde en función de Santiago, que era decano do Colexio de Abogados e lle retiraron a posibilidade de ser abogado e o sacaron do Colexio de Abogados, e que, digamos, creo que hasta o ano 57 non puido volver a exercer, e que, según conta o seu fillo nunha entrevista, por certo, e fago publicidade do libro dun amigo, de Antón Losada, que acaba de sacar un libro que se chama Código Mariano, e dá referencia a esa entrevista para explicar quen é Mariano Rajoy, non? E nesa entrevista do pai de Mariano explica como o avó de Mariano Rajoy estuvo toda a vida hasta que morreu amargado, porque era alguén importante, e amargaron a vida. Non o mataron, non o fusilaron, como a tantos máis, e era de dereitas e católico. Quero dicir que é máis complicado o asunto. Tamén é verdade que en términos xeneracionais, bueno, tamén non podo, e se pensades todos o sabedes, cantos fillos de alcaldes falangistas non acabaron no PC ou no PSOE. Bueno, é normal, é lei de vida. Non o digo como acusación, o digo como constatación do que pasou. Un non ten a culpa do que fixo seu pai, só lo fastidiaría, non? Outra cousa é que eso este aí, e eso este actuando sobre a nosa memoria. Eso por un lado. Polo outro, eu creo que o que está facendo a xuíza argentina, vamos, eu aplaudo coas orellas, efectivamente. E nós discutímoslo moitas veces no departamento, non? Pero hai un elemento que hai que ter en conta e que non podemos borrar. Dous. Un, o lema da oposición en 1975, e todos os que estaba desde aquela correndo diante dos grises o recordaredes, eu non, que ainda era moi pequeno, pero corrí un pouco despois, era cal era o lema da oposición, de toda a oposición? Liberdade, amnistía e Estatuto de Autonomía. Non? Quen quixo a amnistía? Quen votou a amnistía? Quen reclamou a amnistía e votou a favor e a defendeu? Marcelino Camacho, que estuvera na cadea e está no Diario das Cortes, e Arzallos, por exemplo, todos, e Puyol, todos, porque era unha conquista. Era unha conquista. Claro, hoxe decimos, a lei de amnistía foi unha lei de punto final. Eu estou discutindo como historiador, non en términos cívicos nin políticos, non? Pois non, a lei de amnistía non foi unha lei que se deu a dictadura a si mesma, porque o que pasa é que o franquismo era bastante listo, para a nosa desgracia. A lei de amnistía foi unha lei que fixo o primeiro parlamento democrático elexido con libertades en 1977. Con libertades que había, pero aceptadas polo PSOE, polo PC, polo PNV e por R. Batasuna, que tamén estaba naquele parlamento, ainda que votou en contra. E aquela lei permite sacar da cadea e eliminar os antecedentes políticos de todos os presos políticos e devolverlles a dignidade, pero non toca nada máis, solo o momento, o inmediato. Pero nun artigo tamén elimina as responsabilidades dos franquistas. Entón, a eso lle chamamos reconciliación. Que ocurre? Hoxe, eso, vémolo de outra forma. E eu tamén o vexo de outra forma. Pero non podo cambiar a historia. Non podo cambiar aquel momento. Aquelo foi así, e o que teño que entender por que pasou eso. E para entendelo temos que ir máis atrás. E entón xa o entendemos todo. Non por xenética, senón porque
por concatenación, digamos, ¿no? En España pasou algo que solo pasou aquí e que non pasou en Alemania, nin pasou en Italia, nin pasou en Portugal. O que pasou en España forma parte do ciclo, e isto non é contradictorio, pero que en Alemania Hitler perdeu a guerra, en Italia Mussolini perdeu a guerra, fusilárono e colgárono polos pés en un garaxe en Turín en 1945, e aquí Franco ganou a guerra. Entón, eu cada vez que oigo algún colega ou algún amigo ou moita xente decir, bueno, é que aquí en Alemania isto non se pode facer ou non se pode decir, e aquí sí, efectivamente, a eso lle chamamos historia, é dicir, pasado, e non podemos cambiálo, non podemos volver a ganar a batalla do Ebro, estuvemos a punto, pero perdímola, porque eu me considero que formaba parte dos que combatían coa República, eso non podo dudalo como situación personal, pero perdimos aquela guerra, e polo tanto a historia temos que entendela e asumila, e non podemos cambiála no presente, eso é demasiado complicado, e eu creo que o que intentamos nós como historiadores justamente é explicar como foi posible que Marcelino Camacho, Arzallus, Pujol, que tamén estuvo na cadea, ainda que logo fixera o que fixo, e moita outra xente, estuvera tan contento por conseguir amnistiarse eles cando estaban amnistiando os seus verdugos. Eles non o vían así, evidentemente. Se o vieran así non o facían, porque daquela non se veía así. Hoxe sí. E as dúas cousas son verdade, porque o paso do tempo cambia a visión que temos do pasado. Como lle cambiou a Paul Preston, que de pronto descubre que aquilo que estuvera vendo era un holocausto. E nunca o viran en 40 anos, que se dice pronto, lendo libros, vendo informes, lendo periódicos da época, entrevistando xente, nunca se dará conta de que aquilo era un holocausto. Xa sei que non é unha resposta, é unha reflexión, pero eu creo que nos temos que facer esta reflexión, porque senón non entendemos o que nos está pasando. O cal non quere decir que claro, porque cando a xuíza Servini di, a ver, aquí hai un señor que o capitán Muñecas, que é un dos que ti mencionache, bueno, ti mencionache a Martín Villa porque o tes máis próximo, pero o capitán Muñecas, que foi aquel que dixo no Congreso dos Diputados, vendrá la autoridade militar, por supuesto, o 23 de fevereiro de 81, ese o capitán Muñecas, é un torturador, era un conocido torturador, estaba acusado de matar a un home nun cuartel de Guardia Civil, hai un expediente sobre él, igual que sobre Billy el Niño, sobre outros, e a xuíza dice, moi ben, aqueles foron amnistiados, pero estes que fixeron isto despois, incluso da amnistía, e que teñen causas que non están recollidas da lei de amnistía, e cal é a reacción do ministro, aí digamos por acabar dando xa razón, ¿no? Por lo menos nunha parte, cal é a reacción do ministro que temos hoxe? É dicir, temos un requerimento de Interpol, e antes de que fale a policía, que é a que ten que contestar ya a Interpol, antes de que a policía lle diga ao xuiz correspondente, temos un requerimento de Interpol, o ministro, que é poder executivo, non judicial, saltándose a división de poderes e o que é normal en calquera sistema, incluído o noso, di, no, aquí non hai caso, xo digo eu, non fai falta que fale ninguén máis. Bueno, esa é a normalidade, digamos, eso forma parte desa normalidade, e eso é inasumible, explicable, pero inasumible. Por eso temos un pasado incómodo, porque non sabemos como manexalo, e este exemplo é bastante evidente, non? No, entón me expliquei moi mal. Non pretendía justificar a Rajoy porque non estou de acordo con ele en nada. No, o único que digo, no, o único que quero chamar a atención é sobre que non hai unha relación directa, efectivamente, como ti acabas de, o que quería chegar era onde ti estás chegando, que non hai unha relación directa entre o que foi teu avó e o que eres ti, e que, porque esa parte non a dixen, é verdad, e puido quedar como un eloxio a Rajoy. Eu non podo eloxiar a Rajoy con seu pai e seu avó. O que quería decir é que hai razóns para que o PP condene a dictadura de Franco e o golpe de Estado. Hai razóns familiares incluso, porque senón o do que estamos falando é de que hai razóns para non condenalo. E aquí ninguén defende o franquismo. Bueno, unha vez dixo unha cousa este bárbaro del norte, o isto aquilo de que vivía moi ben con Franco non se vivía tan mal, non?
e choveulle de todo, como se chama o Oreja, non? Non recordo o franquismo como algo terrible, nin que vivíramos mal, non? Se vivía razonablemente ben, e todo me dixo, tú, pero non sabe, pero pensan os demais, non? Quer dizer que en Francia hai un partido de extrema dereita que reivindica o réximen de Vichy. En Alemania hai unha parte importante da dereita e da extrema dereita que, bueno, ocultan o seu nazismo ou son nazis. En España, en ningún debate, tú podes deducilo, pero ninguén dice a dictadura de Franco estuvo bárbaro, aquilo foi estupendo. Ninguén o fai. Insisto, no ano 2000 se condenou no Congreso, pero non nos chega, por eso non nos recordades. Pero se falamos de condenar, condenárona. O que quería decir é que eles tamén poden ter razóns para condenala. E os outros, en términos biográficos, tamén teñen razón para esquecer. Por eso falei do PSOE. Porque o avó, vou non decir aquí porque está publicado, non? O avó de quen era fiscal xeral do Estado na época da Lei da Memoria Histórica era o avó desa persona con mismo nome, sin unir, porque o franquismo uniu moitos apelidos, era o fiscal que mandaba fusilar a xente en Ferrol no 36. E o seu neto pois era de Xustiza Democrática, do Partido Comunista primeiro, logo do Partido... Quero dicir que xenéticamente non encontramos explicacións. Cantos fillos de fusilados foron franquistas? Pois non o sabemos. Pero sabemos que é o relevante, nin tampouco creo que teña moito interés a velo, pero sabemos que é relevante que efectivamente eso ocurre. Eso ocurre. Que, pois, que o pai de Cacharro Pardo foi para a Fonsagrada porque era un mestre de Jaén ao que mandaron ali castigado e que era de izquierda republicana, e na Fonsagrada, aínda hoxe, que son todos de esquerdas e sempre que poden gana a esquerda, non poden ver a Cacharro porque non lle foi fiel a seu pai, e mira ti en que deu, non? O que quero decir con isto é que o pasado permite entender o presente, pero non o determina, pero determina algunhas cousas. E que tamén é o revés, como falaxe antes, de falar que o pasado son. Efectivamente. Pero non sabemos o número, nin creo que teña moito interés, xa os conocemos e é normal, é dicir, tampouco nin... Bueno, sí, no, hai outra parte da tua pregunta, que non respondín. No País Vasco, coa cantidad de carlistas que ali había, con todo o que pasou en Navarra, con todo o que pasou en Álava. Tú me falas de Bilbao, que non é o País Vasco. Claro, e de Guernica, e pouco máis. Sí, teña máis sentido de venganza. A eso, vouche dar un... Sí, a eso iba, efectivamente, que esa parte non che contestei. Eso foi bastante común, é dicir, pues, o fillo do gobernador civil de Ávila e moitos outros fusilados que estaban en boa posición, eran gobernadores civiles, etc., acabaron indo a División Azul, porque era a única forma de poder salvar o resto da familia. Estou falando dun actor conocido, bueno, non me acordo do nome, xa o recordarei, non? Non é nada extraordinario. E logo, en términos populares, digamos, a frase que todos conocemos e que a todos nos dixeron, pois pode conducir a calquera sitio, que é aquela de non, por un lado, pero por outro é ti non te metas en nada, non te signifiques, que mira o que lle pasou, saquen fora, sempre hai un exemplo. Non, se non te significas por un lado, pois ao menos te significas polo outro. Exemplos de fillos de republicanos e de fusilados que, a centos, que acabaron sendo franquistas. Hai un exemplo, e con isto acabo esta pregunta polo menos, ou esta resposta, hai un exemplo que conocimos hai pouco, hiper significativo do que ti estás dicindo, que non é o seu fillo, é el. O alcalde de Vimianzo pasou toda a guerra escondido, un alcalde de izquierda republicana, para que non o fusilaran, como fusilaron a seu irmão. Pero era un tipo que lle gustaba eso da política. Entón, cando saliu no ano 39, bueno, fixeronlle un proceso, librou como puido, porque si librou entre xullo
do 36 febreiro do 37, despois era máis fácil liberar. Se te collían ao principio e tiñas que morrer, matábante. E este era o caso. Pero ele librou. Bueno, pois no ano 57 era alcalde outra vez. E foi alcalde franquista pois, hasta case a democracia. E o amo do pueblo. Bueno, ten o valor que ten. Era máis franquista antes que despois? Ou é que é o que quería mandar? Que sería o que diría miña abuela outra vez. Aí nesta causa hai tres que, os da causa aquí, eran tres de izquierda republicana. Depois foron matar. E despois? Foron matar. Xa, claro. Bueno, que esa é outra. Algúns para salvarse tiñan que matar, claro. Que esa é outra situación que convén entender, non? Isto pasou moito en Alemania. É dicir, ti non tens ningún interés en matar a naide, pero non só salvas a tua vida, senón a de outros. Cando unha sociedade chega a esa situación, temos moito que entender. E... O mellor é que cando decía que a enerxía ni se cree que se destruye, estaba pensando que... solamente se transforma. Non creo, Mais, hai unha pregunta que todo o mundo fai en todas partes menos en Galicia. É curioso e é normal, non? Sabedes cal é? E que en todo caso sempre din os franquistas, tamén en Galicia. Os outros tamén mataron. E algúns o estades pensando, por eso o digo. E ademais é verdad. Os outros tamén mataron. E tamén hai que explicar eso. Non estou plantexando que distancias. O que estou plantexando é algo desde os dereitos humanos e desde a democracia, que hoxe é o que nos rixe e o que eu creo que hai que defender, non? Estamos falando dunha época na que había quen creía que había que matar para construir o futuro, falanxista, e os militares que se había que matar, matábase. Unha vez que empezaron non podían parar, porque se matas ao teu general non podes parar de matar, porque senón te van a fusilar a ti. É obvio. Eu non fixen a mili, que foi un obxector, pero calquera que sepa un pouco de como funciona o exército sabe que se fusilas ao almirante, como te collan te van a fusilar a ti. Por lo tanto, unha vez que empezaste tens que seguir, que foi o que ali pasou. Pero no outro lado, e isto de lado non me gusta nada, pero digamos, no bando leal da República tamén había un sector pequeno, hai que decilo. Había un sector non avalado, pero que tamén creía, non avalado, digamos, pola República, pero que no contexto da guerra puxo en práctica unha ideoloxía que tiña e que consistía en entender que para construir o mundo do futuro había que eliminar o enemigo de clase, e iso era lexítimo. Facer a revolución, naquela época se pensaba eso. Non o estou xulgando, estou describindo algo que todos sabemos, non? E que eliminar o enemigo de clase era algo que se podía facer, que xa se fixera na Revolución Soviética e se fixera na Revolución Francesa, por outra parte. Non é... forma parte da mítica revolucionaria. É dicir, para construir a República Francesa houve que cortarlle a cabeza ao rei. Pois xa está. Hoxe non pensamos esas cousas, non? Pero naquele momento sí. E efectivamente, bueno, pois un dos relatos que vos podo contar é de un de Ribadeo, dunha familia ben conocida, ademais, que era, bueno, que era unha persona pois máis ou menos republicana, decir, casada polo civil, con unha cantante que non lle querían na casa, masón, en fin, nada que ver coa dereita franquista, non? E que estaba no aeródromo de Tablada, donde os, digamos, ganan os golpistas, pero logo son reducidos e coa desconfianza que hai hacia os militares os meten a todos na cadea, non? Os meten a todos na cárcel modelo, e no mes de novembro, cando se producen eso que sabedes que pasou, supoño, non? Que son as matanzas de Paracuellos, si vades a Madrid en avión e chegades a T4, vedes a man dereita unha cruz enorme na beira do río, non vos dades conta de vela? Baixando o avión ou salindo ves unha cruz inmensa. Eso para Cuellos del Jarama. Ali mataron, fusilaron a unhas 2.000 ou 2.500 persoas que sacaron da cárcel modelo. Bueno, pois entre esas persoas estaba este señor que, en fin, nin por razóns familiares nin por moitas outras razóns, e cando vos digo o nome o entenderedes, tiña nada que ver cos golpistas, senón todo o contrario, pero estaba ali, e estaba porque non se fiaban del. É dicir, os militares en Madrid
había moi poucos leais e algúns o pasaron, tiñan que demostrar que eran leais á República, non? Porque a caza do militar golpista pues, se produciu inmediatamente. Entón, este home estaban meténdose a todos nun camión, en camións, para leválos da cárcel Modelo, porque foi o momento de principios de novembro, cando Franco e as tropas franquistas chegaron a Madrid e chegaron hasta a Ciudad Universitaria e hasta prácticamente a Moncloa, chegaron a onde está hoxe a Moncloa. Entón, bueno, levaron a esta xente, o goberno foi para Valencia e sacaronos para fusilalos. Según conta as historias, por consello dun conselleiro do Partido Comunista da Unión Soviética, non? En fin, unha historia moi curiosa. O caso é que este home estaba salindo para os camións e cando iba pola tabla escuita un que lle di, así tal como vou dicir agora: Bustelín, sal de aí, ven pa aquí. Ti non vayas, baixa, baixa. E baixou e non o mataron. Por qué? Pois porque había un paisano de Ribadeo que o conoceu e que estaba ali cos que sabía o que iba a pasar, non? Pero conoceu, aquel non iba a matar. Era un bustelo que el conocía, un home, unha boa persona, un militar aviador, en fin. Bueno, efectivamente, pero aquel o pasou. E ali, pois, fusilaron a Melquíades Álvarez, que era o presidente do Partido Reformista, unha persona pues, de orden, burguesa, pero demócrata carta cabal, ou a Muñoz Seca, que todos conocedes as súas obras, ou a moita outra xente, non? Tamén a Ramiro Ledesma Ramos, que era un líder do falanxismo, pero no medio foi todo aquilo. Bueno, aquí non digo que teñamos sorte, pero temos unha visión moi protexida, que nos permite facer este traballo. En Cataluña, os meus colegas contan víctimas dos dous lados e tamén contan as víctimas da violencia revolucionaria que chaman, non? E logo cando vamos a un congreso pues, se discute si que é iso da violencia revolucionaria e que non é, pero iso é o que nos encontramos, iso é a incomodidade do pasado. Tamén vos digo unha cousa, digamos que sempre se acaban estas cousas dicindo que unos foron leais e outros foron rebeldes, unos, e se poden dicir moitas máis cousas, porque efectivamente o lado republicano, os que se manteñen na República, hai cousas que non fan. Por exemplo, non bombardean poboacións civis, nunca. Algo que despois se fai na Segunda Guerra Mundial e se empeza a facer aquí, en Barcelona, en Madrid, en Valencia, en Alicante, en Málaga, en Guernica, que utilizar os avións para bombardear a poboación civil e que inicia tamén un ciclo, aí tamén fomos precoces, non? Un ciclo que continúa coa bomba atómica e que sigue hasta hoxe. A República nunca fixo eso, nunca. É certo que no medio podía haber quen quixera fusilar a xente e o facían, pero isto non o fixo nunca. E outra cosa que non fixo nunca a República foi entrar nas embaixadas a sacar a xente para matala, para prendela. O sea, Madrid estaba cheo de embaixadas, había un montón de locales con bandeiras de embaixadas, a máis importante de Chile, que tiña un montón de locales, con un montón de aristócratas, falangistas, dereitistas, xente que podía ser fusilada se salía dali. Pois a República sempre garantizou o dereito de asilo. E máis, é naquel momento en Madrid, no Madrid republicano, onde se fundamenta, de alguna forma, o moderno dereito de asilo. Non tocar a quen este unha embaixada baixo ningún concepto. Pois o mesmo embaixador de Chile nas súas memorias, que son moi interesantes e casi ninguén leu, incluso os que publicaron polo que vin non a leron, porque non entenderon nada do que decía desde o meu punto de vista. Unha das cousas que conta é que cando cae Madrid e empezan a vir os da quinta columna a falar con el e a negociar que vai pasar con toda aquela xente, se os libran xa, se que fan, e el ten a 8 personas, entre eles a Miguel Hernández, que estuvo a punto de quedar e logo marchou. Ten uns 8 personas refuxiadas, republicanos, porque vai caer Madrid. El se dá conta que el foi capaz de aguantar a 3.000, pero non vai ser capaz de aguantar a 8 que os van a fusilar. E que o que fan uns non o fan os outros, efectivamente. E eso impide que falemos de bandos. Un colega noso do proxecto fixe un libro además sobre a violencia sobre a muller na guerra, se chama
Xulio Prada, está publicado hai un par de anos, na mesma editorial que publicamos nos este, ali ten moita información, pero efectivamente é unha pregunta non só moi ben feita, sino moi oportuna. A proporción é incluso menor, porque de 5.000 persoas, en números redondos, solo fusilan 80 mulleres. Vale? Que significa isto? Unha vez máis, é dicir, como entendemos a calidade e a cantidade do pasado e o significado do que pasou? Que as mulleres eran todas franquistas e por eso fusilaron menos? Non, non é esa a razón. Ao revés, sabemos que houve mecanismos de violencia contra as mulleres que non fusilamento. E nunha sociedade patriarcal, coa cultura que tiña aquela sociedade, coa forma de pensar que tiña, digamos, o último que podían facer cunha muller era matala. Pero o nivel de violencia de xénero que se podía exercer sobre ela era inmenso. Rapadas, pelos ao cero, violadas. Fomos incapaces de encontrar ninguna testemunha. Casi conseguimos unha, pero non a conseguimos. É dicir, toda esa parte é descoñecida. Sabemos que naquela mesma época, e hai un libro espeluznante pero moi interesante que se chama Unha muller en Berlín, dunha muller anónima que conta o que lle pasa en Berlín nos días finales da caída de Berlín e nos primeiros meses da entrada do Exército Vermello, ¿no? E ali podes entender e podes comprender o que pasaba aquí, noutro tono e de outra forma, pero desde logo a violencia que se exerceu contra as mulleres en términos de morte dá ese número, en términos de, digamos, de capacidade de violentalas, en fin, eso dá para moito traballo, para moita investigación, non? Violacións houve moitísimas, non fomos capaces de constatar, de que nos dixeran que sí, sí, pero de poder decir, pois efectivamente, non, e houve, en fin, sin dúbida, non? E é moito máis conocido outras palizas, o pelo cero, o de obligarlles a facer a deixalas sin ningún tipo de traballo, non? Mulleres de fusilados con fillos que o único traballo que teñen é lavar a roupa do cuartel da Guardia Civil. Isto é un castigo moi común e permanente, por exemplo, non? Por eso digo, estábamos nunha sociedade patriarcal donde a actitude hacia a muller tamén é de sobreprotección desde ese punto de vista, non? E a vía non é matala, a vía é outra, non? Bueno, hai mestras fusiladas, unhas cantas, ademais. E, de feito, a maioría das mulleres fusiladas, unha parte importante delas, temos aquí unha foto, unha parte importante, a ver, onde estás? Unha parte importante delas pois eran arquiveiras, como a muller do Gobernador Civil da Coruña, ou mestras, ou tiñan cargos, sí. Esta é unha delas, por exemplo, unha fusilada en Marín, a Capirota, chamaban, non? En Bugardos tamén hai unhas cantas, porque dedicamos fundamentalmente á violencia máis extrema, non? As víctimas de asesinato e víctimas de depuración. No medio dos depurados sí que hai información de desterrados, pero había de todo. Había que marchaba porque sabía que lle era millor, pues, xente de Ribadeo que marchou para C, ¿no? Por falar dun caso concreto, ¿no? Que hoxe a familia ten un concesionario de coches, marcharon para ali porque lles iba a ir mal, non nos mandaron, a mellor yo recomendaron, mira, eche mellor marcharte, ¿no? E logo hai, pues, outros casos como este que che decía, do propio pai de Cacharro Pardo, ¿no? Que era da FET-UGT e de Izquierda Republicana en Jaén e mandarono para Fonsagrada, o sea, non pudieron mandar máis longe. Pero non está moi estudiado. Ahora que o dices, eu creo que ese tipo de... eso non está demasiado estudiado. É moi conocido, pero non me sona que este estudiado, non? Xente que é depurada ou que sofre un proceso e ademais obligan a cambiar de domicilio, eso é unha cousa, esos son os desterrados que ti chamas. Penados hai, pues, todos os que estuveron no Valle dos Caídos, todos os que fixeron o Canal dos Presos, todos os andaluces que mandaron para Navarra, todos os que mataron as minas de Casallo a Valdeorras,
Eso sí que está máis estudiado. Hai un colega, ademais de Navarra, que se chama Fernando Mendiola, que está estudiando moi ben eso, ¿no? E detrás de eso hai algo que tamén conocemos para os campos de concentración, ¿no? Que é o traballo esclavo para as empresas. Unha parte do traballo de moitas empresas públicas do franquismo, empresas estatais, do INI, das primeiras que empezan nos anos 40, é traballo esclavo. O sea, están como nun campo de concentración ou nun campo de concentración. Bueno, vamos por finalizar o que alguén quere preguntar. Eu dende aquí quero agradecer, bueno, primeiro a Lourenzo que xa chegara ata aquí, que encima veu solo e ten que dar volta para Santiago. Entón, pois agradecerlle enormemente a xente que está de socio con nós e especialmente a todos en xeral, pero especialmente a unha bancada de xente nova que encántame vela, ou se encántanos a todos. Dende UME queremos agradecervos que estedes aquí, convidarvos a vos e a todos ao próximo venres que presentaremos o libro número 7, a revista número 7 de Estudios Históricos UME, donde estará o artigo do que falou Lourenzo do crime das Barosas. Está relatado pola persoa que o escribiu nese libro. Entón, pois convidávosvos para que ese venres día 12, a mesma hora e neste local, pois vos acheguedes e escoitedes parte da xente que fixo os artigos nesa revista e bueno, que podades adquirilo. Ahora tamén convidamos a que hai algúns libros do que vos comentaba Lourenzo aí na saída, se os queredes mercar, e Lourenzo non ten problema en asinalos, supoño, e adicalos, verdad? Encantado. Que teña un pouquiño máis. Bueno, moitísimas gracias, eu tamén. Moitísimas gracias. Había o doble de xente que na Coruña. Sempre son a túa sombra, sempre vou a tu carón. Sempre cando ti me queiras, sempre non querendo non. Sempre non querendo non, sempre non querendo non. Sempre son a túa sombra, sempre vou a tu carón.